Ben, bo día. Moitas gracias, alcalde. Ben, cada vez que vostedes traen algún tipo de modificado de crédito e, ademais, con unha cantidade tan importante como esta, que recolle moitas cuestións e moitas inversións que tamén consideramos moi positivas para o pobo de Arteixo, en definitiva, pois sempre lles decimos o mismo, non? Que imos a votar en conciencia, a pesar de que vostedes, pois, que a súa maioría fan e deciden o que consideran oportuno. E con respecto a este, e moi brevemente, non nos vamos a enrollar moito, con respecto a este suplemento e modificación de crédito, manifestarlles que non estamos de acordo en 3 ou 4 cuestións que consideramos que non é moi normal ni lóxico que se atopen dentro desta importante cantidade de cartos, como é que destinan máis de 250.000 euros en proxectos e direccións de obras, cando realmente consideramos, ademais, que temos un bo plantel, aparte de amplio número de técnicos, entre enxeñeiros, 3 arquitectos e aparelladores que ben poderían facer este tipo de redaccións de proxectos e direccións de obras, non? Pero, bueno, reiteradamente vostedes consideran que é mellor invertir estas cantidades nestes conceptos, non? E, por outro lado, decir tamén que non estamos tampouco de acordo con que se inclúa unha partida de máis de 200.000 euros para o condicionamento do patio e os edificios anexos á rectoral da Iglesia de Lureda, e xa non imos a repetir o que pensamos dese convenio asinado hai 3 anos co Arcebispado de Santiago, e que xa nun pleno con motivo dunha moción dos compañeros do Bloque Nacionalista Galego, creo que os 3 grupos da oposición manifestábamos o que pensábamos, non? Cando realmente creemos que hai outras prioridades moito antes que estas que vostedes reflexan nestas partidas, non? E para rematar xa, e como digo, para non enrollarnos, queríamos saber o respecto da partida que se recolle de 266.000 euros para a ampliación do centro social de Roís. Vostedes nos dixeron que era unha proposta da propia asociación de veciños do lugar, e queríamos saber, ou se lles comunicaran, que teñen pensado facer e que tipo de actividade, simplemente para coñecelo de primeira man, non? E, polo noso parte, xa adiantar o voto que vai a ser o da abstención, tanto no suplemento de crédito como no crédito extraordinario, polo que xa lle temos dito en diversas ocasións, non? Tendo en conta que hai inversións e se recollen partidas que consideramos interesantes e moi necesarias, imos a votar, como decía ao principio, en conciencia, e a pesar de que non lle fan falta os nosos votos para sacar adiante este suplemento e este crédito, como digo e reitero, vamos a votar en conciencia, e o noso voto vai a ser abstención. Moitas gracias. Bo día. Está. Agardo. Sí. Bo día. Sigo. Sí. Ben, eu por reiterar un pouco o que comentei outro día na comisión informativa de un xeito así bastante caótico, e intentarei ser breve, aínda que sempre que decimos iso xa sei que non somos, pero intentarei resumir en 3 puntos, non? En primeiro lugar, por unha cuestión de orde, gustaríame deixar constancia aquí das dificultades que temos habitualmente, e non é esta a primeira vez, pero neste caso viuse incrementado para conseguir absolutamente toda a documentación e que a documentación estexa nun sitio en concreto, non? É dicir, e eu creo que é unha cuestión de directriz política, non é precisamente de ningún traballador nin traballadora pública, porque evidentemente nunca ou prácticamente nunca tivemos problemas con ningún a hora de ir a pedir absolutamente nada, non? Pero sí que é verdade que outro día na comisión informativa aquí pediuse unha serie de documentación, algunha dela pediuse en formato digital e díxose que se nos iba a pasar en ese formato, que foramos o día seguinte a buscala, e o certo é que houve que andar por diversos departamentos, 3 ou 4 durante toda a mañá, para poder atopar
esa documentación, non? E logo, aínda por encima, con información confusa a respecto de onde estaba, dicindo que estaba nun departamento e que a persoa de referencia pois, non soubese nin que tiña que tela ali, porque non era o sitio onde tiña que estar, non? Polo tanto, eu o que pido é que a documentación das cousas que veñen a pleno teñen que estar todas en un sitio físico, onde poidamos acceder a ela, e que este ali perfectamente ordenado. Outra cousa é se pedimos cuestións a maiores do que debería de estar e formar o expediente do pleno. Non é normal que noutras administracións a veces estean 2 meses para formar un expediente de modificado de crédito que pidan absolutamente todo para conformar ese expediente e aquí resulta pois, que non aparece nada en ningún sitio, nada máis que unha mera relación das partidas, non? De partidas que ademais son bastante importantes porque estamos falando dun expediente de máis de 5 millóns de euros, non? Ben, dito isto, e en coherencia tamén xa co que comentamos o outro día, e a pesar de que algunha cousa xa se comentou por parte da voceira de Terra Galega, decir que hai cuestións que consideramos efectivamente que son imprescindíveis, non? Que hai partidas que efectivamente hai que suplementar ou que hai que crear pola necesidade que poida haber ou que poidamos entendernos que hai, porque tampouco se xustifica en ninguna parte do expediente que é unha cuestión que sí que ven estipulada legalmente cando se fai un modificado que se ten que xustificar esa urxencia ou porque non se tivo esa previsión no propio orzamento, non? Polo tanto, aínda entendendo dentro do noso criterio que efectivamente pode haber esas partidas, sí que é certo que hai outras que son unha mera declaración de intencións, que son un modificado máis, como algún que xa temos visto ao final do mandato, onde se relaciona unha serie de obras que serían compromisos que adquiriron e que non foron capaces de executar noutro momento e que agora as ponen aí, xa veremos se coa intención de facelo ou simplemente de ir ali a decir que se van facer e logo que non desaparezan en un posterior modificado ou no orzamento como xa ten pasado, e lembrome dun último modificado no que tamén se comprometían pistas polideportivas en Pastoriza e no Alto de Arteixo, etc. E ao final non se fixo absolutamente nada, porque non tiñan vostedes os terreos a disposición, a pesar de que aquí xuraron e perxuraron que sí. Polo tanto, e por outro lado, dito isto tamén, eu creo que o tema dos proxectos técnicos quedou aquí perfectamente reflexado e outro día na comisión tamén no falamos, non? Dito isto tamén, outra cuestión, non? Aquí, cando se falou de facer un modificado de crédito, e entre outras cousas levase falado bastante tempo disto, porque se ten debatido sobre as limitacións que había para o gasto, non? Dos remanentes que había nas administracións públicas e en moitos nos concellos, en este, que é un exemplo, temos falado de que se relaxaba un pouco pois a lei e tal, pois que se podría facer algún tipo de modificado, que fóramos pensando en propostas, etc. Non? É certo que aquí presentaronse unha serie de alegacións ao orzamento das que non se recolleu absolutamente nada, ningunha alegación se aceptou, que non se aceptaron tampouco neste expediente de modificación de crédito, é dicir, presentaron unhas obras e son as que están aquí e ningunha outra, non? O compañeiro Xurxo levounas á última xunta de portavoces tamén, cuestións, por certo, algunha aprobada en pleno e outras que xa se enumeraron, como digo, en diferentes anualidades, é dicir, que non son para nada descoñecidas, non? Para o resto da corporación nin da población de Arteixo, non? Creo que queda perfectamente claro nesa solicitude, o tema das autocaravanas, o tema das beirarrúas. Hai, na cuestión concreta de Figueroa, ese tramo de beirarrúas pequeninas e da parcela pública, unha solicitude que incluso se fixo con sinaturas por parte de veciñas e veciños, quero dicir, cuestións, ademais, sinxelas, que non requiren un esforzo excesivo, porque en moitos casos hai terreos que xa están aí a disposición e que son públicos en algún investimento do que pedimos, non? Polo tanto, como digo, non se recolleu absolutamente ningunha e é o seu modificado de crédito única e exclusivamente. Polo tanto, bueno, pois agardaremos a mellor ocasión para ver se algunha cuestión das que propoñemos se pode recoller, non? E por eses tres motivos, pois ímonos abster no modificado a espera tamén de poder presentar outra vez, reiterar esas solicitudes para ver se se poden recoller. Grazas. Sí, hola, bo día. Tamén moi brevemente.
anunciar o voto positivo do Grupo Socialista a este modificado de crédito derivado pois, de compromisos e de partidas que próximamente pois, están en negociación e que o alcalde pois, ten a ben falar con este grupo dentro da materia de cooperación e colaboración que podamos facer dende a oposición pois, para introducir algunha partida que nós creemos de importancia para este Concello, como, por exemplo, o que xa falamos en algunha outra ocasión, como dotar a Arteixo e a todo o seu Concello dunha auténtica casa da música que libere o centro cívico e que ao mesmo tempo pois, dote pois, a toda a entidade cultural e musical de Arteixo dun edificio e a súa escola de música dun edificio que sexa pois, acorde. Por lo tanto, como eses temas están en negociación e outras partidas que estamos falando, pois o Grupo Socialista vai a votar a favor deste modificado de créditos nos cuales existen partidas que creemos esenciales e importantes para o desenrolo do noso Concello e ao mesmo tempo en crítica tamén o Grupo de Goberno dá a sensación moitas veces de que aparecen estes modificados de créditos a poucas datas das eleccións municipais como unha carta de Reyes Magos nas cuales pois, se escriben e se posicionan partidas que logo en moitos casos, como pasou no último modificado de crédito que se fixo na anterior legislatura, para logo non levarse a cabo, e xa as comentaba Silvia anteriormente. É fácil poñer encima dun papel, pero logo é difícil executar e, polo tanto, elaborar outro presuposto paralelo, porque non deixa de ser un orzamento paralelo cunha inversión pois, prácticamente equiparable a que se fai no orzamento ordinario, pois nos parece pois, que tampouco é o xeito correcto, non creo que a planificación debería de estar pois, máis establecida dentro do que é o documento do orzamento e non chegar pois, aos poucos meses e elaborar un presuposto novo con temas que non son novedades, sino que son temas que xa estaban reiterados no tempo e que non son nada novedosos, como asfaltados ou obras que xa estaban no seu día presupostadas. Logo, si é certo que nos volve a chamar a atención e volvemos a poner tamén o acento no exceso de liquidacións de obras que hai neste Concello, non? Co cual, pois, algo non estaremos facendo ben para que todas as obras cheguen sempre con liquidacións nun porcentaxe bastante elevado. Tamén existe, eu creo que un abuso importante das cantidades que se invirten en proxectos e direccións de obra cun personal propio, eu creo que cualificado para desenrolar este tipo de actuacións e, por lo tanto, non creo que deberemos gastar tanto nestas partidas. E logo tamén un tema que, aínda que nos preocupa que aquelas competencias que non son nosas e que son da Xunta de Galicia pois se desenrolen, creo que facemos un abuso incluso pois rozando o legal con respecto a partidas que se utilizan para competencias que son da Xunta de Galicia e nas cales volvemos a evidenciar a falta absoluta de compromiso do Partido Popular na Xunta de Galicia con Arteixo cando nós temos que levar a cabo o arranxo de cuestións tan esenciais como o Centro de Saúde de Arteixo, os arreglos dos colegios que eu creo que deberían de ser ter partidas e ser pois invertidas por parte da Xunta de Galicia que para iso pois, ten un concello aquí que tamén aporta moito PIB no conxunto da comunidade autónoma. E logo tamén, evidentemente, non volver a resaltar, que xa o decía Charo, que nós tampouco acabamos de ver o convenio que está firmado polo Reitorado de Loureda e, polo tanto, creemos que se non está claro ese tema e que se non temos claro o que se vai a facer ali, que se dá a sensación de que é simplemente por contentar unha entidade, eu creo que deberíamos de renunciar a ese convenio hasta ter un maior apoio social e un maior apoio político e social e ao mesmo tempo tamén de todos nós para desenrolar pois, ese convenio se fose o caso. Simplemente decir eso e volver a poñernos a disposición do Goberno para desarrollar e para apostar por outro tipo de inversións que tamén se necesitan neste Concello, nada máis. Bos días a todo o mundo. Agradecer a brevedade, eu tamén vou intentar ser o máis breve posible. Bueno, estamos nun modificado de crédito no cual é o primeiro do outro que vamos facer, que xa nos comprometemos a facer, é recoller as súas aportacións. Hai cousas que
entendo que se teñen que decir, porque, bueno, forman parte do discurso político, pero criticar as partidas para proxectos e liquidar as partidas, por exemplo, para liquidacións de obras pareceme un pouco demagóxico, se me permiten a expresión, porque creo que calquer corporación que estuvo aquí gobernando nos tempos que estuvo, pois foron partidas que están unhas obrigadas por lei a facer, como son as liquidacións, e outros proxectos, porque sabemos que moitas veces a tramitación burocrática que levan na casa facer eses informes ou ese seguimento deses proxectos xa ocupa casi toda a labor dos técnicos. Polo tanto, entendo a súa crítica, pero non a comparto e permítanme aí. Con respecto a Rorís, dicir que foi unha reunión ca Asociación de Veciños de Rorís, onde se pediu esa demanda. Cando se empezou o proxecto xa estaba prevista esa segunda planta, o único que quixemos ver como se enrolaba a funcionalidade do edificio, máis como se iba dinamizando, e creemos que é un exemplo de como funciona un centro social en Arteixo. Pensamos que aí están, por un lado, a Asociación de Veciños, está a escola, e por outro lado hai unha escola de unha asociación cultural que tamén está a funcionar e que están tendo bastante actividade. Entón, falando con eles, solicitaron esta ampliación e vamos a facer deste punto. Con respecto, se queren, ao tema do convenio de Loureda, que é un pouco a crítica tanto de Terra como do BNG como do PSOE no seu momento, dicir que, bueno, que resultame sorprendente cando di Martín que non hai unha maioría social en consenso. Foi no noso programa electoral. Creo que tanto os votos en Loureda, na parroquia de Loureda, no seu día reflexaron, como tamén na candidatura do Partido Popular, que estaba dentro da candidatura, co cual creo que está suficientemente justificada. Creo que a recuperación do patrimonio que temos en Arteixo, escaso, patrimonio que temos en Arteixo, creo que é algo bo e penso que pode axudar a dinamizar a parroquia. Polo demais, nós comprometemos a seguir recollendo as súas aportacións. Resultame un pouco chocante cando din que non recollemos, porque poño, por exemplo, o último post onde se recollen as obras que solicitou o bloque da Senda, a anterior outro post que é o saneamento do Rañal, que tamén se fai. Normalmente en todos os orzamentos se recollen aportacións que piden os outros grupos políticos e intentamos consensualas na súa parte. E tamén agradecemos o sentido do voto. Non o tomen como unha crítica, senón que o tomen como unha reafirmación do que estamos a falar. Nós aquí estamos intentando consensuar a maior parte das obras e estamos orgullosos de poder facelo a pesar de ter unha maioría amplia suficiente para poder facer, pero creemos que Arteixo facémolo entre todos. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, eu quixera, pois, efectivamente, pois, agradecer o sentido do voto tanto de Terra Galega como do Bloque Nacionalista Galego, que é esa abstención, quere decir que non hai unha oposición a este modificado, agradecer ese voto e agradecer tamén especialmente pois, o voto a favor do Partido Socialista. É verdade, temos que aceptar certas críticas, como din vostedes, que algún dos modificados que se trouxo aquí este Concello despois sí que foi de difícil execución. Neste caso entendemos que principalmente as partidas máis grandes son as que máis rápido se van a executar, non? Comprometemos a financiación completa do que toda a construción do campo de fútbol de Pastoriza, 2.800.000 máis o que temos no presuposto, ascende a cantidade de 3,5 millóns, co cual garantizamos toda a partida presupostaria para executar esa obra. Eu creo que é importante en ese sentido avanzar, non? O que é o tema do asfaltado esa parroquia pois xa nos definitivamente seguir continuando con o noso proxecto de asfaltados, que temos xa dúas licitacións tamén en marcha este ano. A UA 38 xa son terrenos que están a disposición do Concello de facer a urbanización do que é a parte pública, co cual tamén vai ser inmediato. A ampliación do centro de Rorís tamén é un centro social xa do propio Concello, tamén xa é facer o proxecto e proceder á licitación. A senda peonil do Quinto Pino da Maceira, principalmente entendemos que casi temos a disposición os terreos, que iso é moi importante, co cual xa é redactar, basicamente redactar o que é o proxecto de execución. Outras obras como é o patio cuberto da Escola Infantil da Lagoa tamén xa é un edificio de titularidade nosa, e a reforma do centro de saúde pois un pouco tamén é un edificio municipal que entendemos que xa actuamos anteriormente noutra obra e agora terminamos co que é a reforma de intención. Podemos entender nese sentido e compartir a veces esa crítica que fai por parte do Partido Socialista de invertir no que pode ser a reforma do centro de saúde. Outro día na comisión comentábamos que para nós o máis importante non é pagar a inversión. A inversión é un edificio municipal, temos a obligación de facelo, senón que o máis importante para o Concello de Arteixo é negociar ca Xunta de Galicia
para transferir o que é ese centro de saúde para que o mantemento dese centro de saúde sexa a cargo un pouco da Xunta de Galicia, non? Eu creo que iso é moi importante, facer o traballo por parte do Concello, transmitilo que é a Consellería de Sanidade para que, efectivamente, nós, o centro que é de propiedade e titularidade municipal, o reforma o Concello, pero o que ten que ser o propio mantemento, a limpieza, a conservación, o que son o gasóleo ou o gas que está ali, ten que ser pois, un pouco correr a cargo da propia Consellería. Cando decían, este non é un modificado de difícil execución, en proxectos de direccións de obras entendemos tamén que é unha crítica que hai que entender, de 5.800.000 pois que haxa destinados 250.000 supón menos dun 5% do propio modificado, co cal creemos que é unha partida pois, importante e necesaria para facelo. Moitas veces, efectivamente, por eso este modificado non quisimos facer, a veces de intentar facer actuacións que necesitaban por determinados núcleos de poblacións, como é a construcción de pistas multideporte, pois efectivamente, nós agora que estamos traballando para conseguir a cesión de varios terreos en distintas poblacións de Arteixo ou negociar o alquiler de algún dos terreos en algunha das zonas que son necesarias, pois efectivamente eso as vamos presupuestar cando teñamos os acordos previstos, non? Eu creo que eso é importante. Xa temos en presuposto algunha partida para facer algunha pista multideporte e nos próximos meses pois a executaremos. Estamos, eu creo que todos de acordo un pouco nese sentido na proposta que presenta o Partido Socialista de, eu entendo que facer non só é a Casa da Música, sino quizá unha Casa das Artes, non? Artes que podría ser, como di vostede, música, danza, sí, no, ten que ser en eso esta corporación se compromete pois, a facer, recoller a proposta, neste caso de Martín, de a Casa da Música, nos propusemos que sea tamén a Casa das Artes ca danza e recoller tamén a proposta do Bloque Nacionalista Galego para que tamén teña un espacio para o que é a xuventude. Entendemos e vamos a traballar con vos para definir que o proxecto nos creemos que ten que ser no ámbito de actuación próximo ao Centro de Saúde de Arteixo, nas unidades de actuación a UA5 ou a UA8, que é onde temos a disposición de terreos. Vamos un pouco a analizar esas dúas unidades de actuación para ver cal é, quizá, que ten maior superficie para poder facer un centro amplio e que cubra pois, todas esas demandas que presenta tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista ou como nós mesmos. Non? Polo demais, os outros proxectos vamos a seguir traballando, colaborando. O próximo modificado, eu creo que dende aquí tamén invitamos a que si sair facendo algunha aportación para ir discutindo tamén nas próximas xuntas de portavoces. Vai ser un modificado de menor cuantía, efectivamente, pero bueno, pues eu creo que entre todos podemos atender a esas demandas e bueno, pues intentar pues, facer estas actuacións e bueno, executalas e que estén xa funcionando para o veciño. Efectivamente, eu aquí se me permitides, noutras veces pode ser, podemos aceptar esa crítica de que, bueno, pues están facendo o modificado de crédito en época de eleccións. Nos o modificado de crédito principalmente o facemos porque dende o Ministerio de Hacienda, o señor Montoro, pois habilitou a partida presupostaria para a utilización de remanentes e superávis nos concellos. É o único que digo que oxalá isto o fixera un ano pasado e non ora, porque seguramente haberá concellos gobernados polo PSOE, concellos gobernados tamén polo Bloque Nacionalista Galego, que estarán na mesma situación que nós. É unha pena que teñamos só un ano para poder executalos e non, pois, a mellor, un período anterior de 2 anos para poder facelo. Procedemos á votación e moitas gracias. En primeiro lugar, o punto número 3, expediente de modificación de créditos 11/2018, suplemento de crédito 1/2018. Votos a favor? 16. Abstencións? O segundo punto de votación é o punto número 4, expediente de modificación de créditos 12/2018, crédito extraordinario 1/2018. Procedemos á votación. Votos a favor? 16. No. Vale. Votos a favor? 16. Abstencións? 4. Moitas gracias. Bueno, o punto número 5, 6, 7, como facemos o mesmo ou debatimos
punto por punto. Vale, pois facemos o mesmo, vamos a debatir, vou ler o que son os puntos, os títulos dos puntos. O punto número 5 é a aprobación da ordenanza número 33, reguladora do precio público pola prestación do servicio de prazas de titularidade municipal do Centro de Atención Residencial Patrimonio do Consorcio Galego e Servicios de Igualdade e Benestar do Concello de Arteixo. O segundo punto, o punto número 6, é convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello de Arteixo para a xestión e cofinanciamento do Centro de Día, Centro de Atención Residencial do Concello de Arteixo. E o punto número 7, que ten relación tamén cos anteriores, é a aprobación da ordenanza número 32, reguladora das condicións de acceso ás prazas de titularidade municipal do Centro de Atención Residencial Patrimonio do Consorcio Galego e Servicios de Titularidade e Benestar situado no Concello de Arteixo. Entón, debatiremos estos 3 puntos de maneira conxunta para posteriormente facer unha votación individualizada. María Esther. El punto de la ordenanza número 33 fue dictaminado en la misma Comisión Informativa de Asuntos Económicos del día 9 de mayo y le corresponden al Pleno la aprobación inicial de la ordenanza que se recoge en el texto. Definitivamente, si no, volverá al Pleno. No importa. Tamén moi brevemente decir que é preocupante que teñamos agora mesmo en Arteixo un recursos tan importantes como unha residencia e un centro de día, pois gracias a unha entidade privada, neste caso a Fundación Amancio Ortega, en vez de ser pois a Xunta de Galicia a que pilotara este tipo de inversións e de recursos, non? Dito isto, tamén é certo que xa estamos acostumados, non? Dende hai moitísimos anos a que os servicios relativos á sanidade e ao benestar social pois non sexan das prioridades da Xunta, como así cada ano reflexa nos seus propios orzamentos, priorizando pois outro tipo de cuestións, non? Decir que no que é na ordenanza do precio público o noso voto vai a ser a abstención, porque, bueno, xa saben vostedes que somos bastante pejigueros, non? No tema dos baremos e para nós, pois, serían outros, non? Pero tamén somos conscientes de que sería esa modificación, pois, requeriría a autorización ou permiso da Xunta de Galicia, non? E decir que no tema do propio convenio e no tema da ordenanza reguladora de acceso, pois evidentemente imos votar a favor. E tamén preguntarlles, que xa lle preguntamos, quero recordar, o alcalde nunha xunta de voceiros, se xa está licitado o que é a contratación da empresa que vai a xestionar estes dous servizos e vaya por diante que este grupo prefire ante toda a xestión pública e non máis privatizacións, non? Como neste caso pois parece ser e toda apunta, e así se di en algún medio de comunicación, que a Xunta vai facer con esta residencia e este centro de día, non? Reiterar esa pregunta, se sabe vostede ou se xa lle comunicou a Xunta se están eses pregos listos xa para licitarlle e o tempo estimado para que se poña a funcionar precisamente pois estas dúas, tanto o centro de día como a residencia, nada máis. Bo día. Un par de cuestións tamén de
de todos estes puntos. Imos ver, a min gustaríame, e outro día anunciamos algo aquí, non tanto falar desta infraestructura, sí que me chama a atención que xa fai tempo, fai anos, que se adoptou a decisión por parte do goberno da Xunta de desentenderse, ao meu modo de ver, ou ao noso modo de ver, de capitanear eles ou de levar a iniciativa a respecto de como se deben de facer todos estes centros e cal é a ubicación que deberían de ter, non? Eu creo que é importante que se saiba, e creo que outro día o comentamos aquí, que non é normal as necesidades que hai en unha poboación cada vez máis envellecida, que cada vez dura máis anos pola calidade de vida, polo sistema, pola alimentación, polo sistema sanitario, non? Que ten máis problemas de dependencia, que ten máis problemas de soidade. Estamos vendo que a soidade entre a xente, e non só no rural, é moi importante nas cidades galegas, que non haxa recursos suficientes para atender este tipo de sector da poboación tan amplio, non? A maiores do que xa ten, aínda que non por idade, problemas importantes de dependencia, non? Que non haxa centros suficientes especializados, non? Para cuestións como, por exemplo, das enfermedades mentais que falábamos aquí outro día, que haxa comarcas enteiras ou provincias enteiras que non teñan ningún recurso destas características. Non, polo tanto, é un problema importante que por poñer un exemplo, un veciño ou unha veciña de Arteixo valorado dependente en calquera dos seus grados, pero poñamos no máximo grau, pois non haxa un recurso no ámbito de población onde el vive ou onde vive a súa familia, se que a ten, e teña ou ben que irse a un recurso privado, en moitos casos, ou ben a residencias que están pois a 300, 400 ou 500 kilómetros do seu domicilio, non? E isto está pasando, e sabémolo, hai veciños e veciñas de Arteixo que non lles quedou outra opción que nin outra saída, non? Polo tanto, creo que sería tamén unha cuestión importante que quedara reflexado que non nos gusta o modelo que se está aplicando, que non nos gusta que se desprace como método habitual, non digo excepcional, porque non pasa de xeito excepcional, que se leve a xente fora do seu ámbito territorial, podendo, porque hai recursos para facelo, igual que hai para facer outras cousas innecesarias, poñer en marcha servicios destas características. Non dito isto, eu creo que é positivo, desde logo, que haxa un recurso así neste concello. Creo que era unha necesidade importante. Efectivamente, creo que o raro é que teña que ser unha entidade privada que encapitaneara todo isto e que non fose, desde logo, o sector público. Non di moito tamén da preocupación que ten o seu partido a respecto dos temas sociais, non? E por unha cuestión xa tamén de metodoloxía, aquí vanse poñer en funcionamento inicialmente 20 prazas de centro de día, a pesar de que o centro ten 40, non? Ou son cando menos as que van suxeitas ao posible pago por parte do Concello de Arteixo, porque ven imposto así na propia normativa aprobada, non? Eu o que agardo é que, evidentemente, non haxa problemas a hora de ter que activar as prazas que se precisen, non? Que non se dilaten demasiados prazos se se precisan ter máis prazas. Sei que vai recollido aí como que ten que ser un adendo ao convenio, pero todos sabemos como é a burocracia neste país e no Estado español, e, polo tanto, agardo que iso sexa automático, non? E que no caso, porque estamos vendo que nos centros de día sí que non hai o nivel tan alto de ocupación como nas residencias, onde se está requerindo un maior número de prazas é precisamente nas residencias, porque sí que é certo que cando hai grandes dependentes moitas veces non queda outra opción que sacalos da súa vivenda, pero no caso dos centros de día eu creo que compre adiantarse tamén o que está acontecendo socialmente, non? E se cadra darlles usos alternativos a eses espazos que se están desaproveitando. É dicir, se non hai un nivel de ocupación ao 100%, porque estamos vendo que non está habendo en moitos lugares, tamén polo prezo, que moitos concellos non poden asumir, o prezo que marca a Xunta,
que, por certo, a Xunta tamén cargar os concellos, non? Coas súas propias competencias, pois, en fin, non? Daría tamén para un estudo. O rápido que tira balóns fora, non? Que se lles den outros usos que poderían tamén pois contribuir á mellora da calidade de vida de persoas que viven soas ou persoas que teñen pois certos problemas que poderían ir ser tratados en centros de día, é dicir, como un recurso puntual de non almacenar ali a xente ou de non estar ali facendo determinadas actividades, pero pois que se dera un tratamento de fisioterapia, quero dicir, que pode ser unha hora puntual ou determinados recursos que agora mesmo non están a disposición. Eu creo que os centros de día requiren, desde logo, e neso eu creo que é cuestión de que se lles traslade tamén, non? E de que se lle vaya dando unha volta, requiren, desde logo, que se lles dean outros usos alternativos para poder chegar a un maior número de veciñas e de veciños dos concellos. Eu creo que hai, en moitos casos, os especialistas en servicios sociais e médicos xeriátricos, aínda que aquí non é unha especialidade aínda que este moi introducida no sistema sanitario, pero creo que habería que escoitalos, porque eles sí que xa teñen, desde logo, outro tipo de idea de como teñen que funcionar estes recursos, e, polo tanto, diante da situación social tan preocupante que estamos vivindo a respecto dos nosos maiores, compre poñerse as pillas e poñerse a traballar nesta dirección. Grazas. Grazas. Bo día. Luces e sombras como na vida mesma. Isto é o que trae hoxe a residencia máis o centro de día. Temos que agradecer, ante todo, a Fundación Amancio Ortega que tivese a iniciativa que non tivo a Xunta de Galicia, por certo, en construir un recurso para o benestar da cidadanía de Arteixo e de outros concellos, posto que non vai ser só para Arteixo. Entón, as miñas primeiras palabras queren ser de agradecemento para a Fundación. Estas son as luces. As sombras é a crítica á Xunta de Galicia que nos últimos tempos, xa van bastantes tempos, non ten iniciativa ninguna en canto ao benestar das persoas, sobre todo das persoas con maiores necesidades, como neste caso poden ser as persoas de avanzada idade. Estamos contentos de que haxe este recurso en Arteixo, por suposto que estamos contentos. Estaríamos máis contentos se a Xunta se acordase antes de Arteixo, como outras veces que non se acorde eso, que somos un concello punteiro, que somos cabeceira de industrialización, etcétera, etcétera, e que cando hai que salir na prensa a Feijóo se enche a boca a decir que somos moi bons. Pero, bueno, centrándonos no tema, é un recurso moi necesario, pero un recurso escaso. É unha comisión, falaba de deslocalización de persoas, que é o deporte favorito da Xunta de Galicia, e teño que falar hoxe tamén aquí no pleno de deslocalización de persoas e deslocalización de servizos. Ofertar todos os servizos e os poucos centros que crea a propia Xunta a empresa privada di bastante pouco do compromiso que ten a Xunta de Galicia ca cidadanía galega e ca cidadanía artesá neste caso. Máis luces. Agradecemos que se tivese en conta a nosa proposta de buscar unha fórmula legal na ordenanza número 32 de acceso á residencia para poder acoller aquelas persoas artesás que por motivos de ter solicitada unha plaza se tivesen que ter empadroado case obrigatoriamente noutro concello por ter a súa residencia, unha plaza de residencia noutro concello. Hai unha fórmula que aparece aquí, agradecemos que se tivese recollida a nosa proposta. Máis sombras, vamos mezclando luces e sombras. A falta de recursos. Con isto non nos chega. Isto é un primeiro paso, pero non nos chega. Reclamamos e seguiremos reclamando, como xa reclamamos en outras ocasións e en outros foros, máis recursos especializados, no que Arteixo teña unha parte, teña prazas para a xente de Arteixo. Estou falando de recursos especializados precisamente para grados 3 e 2, que son os máis afectados. Estou falando de recursos especializados para aquelas persoas que padecen demencias ou Alzheimer, que é un coste persoal, económico e vital importantísimo, non só para a persoa que padece, sino para a familia na que está esa persoa con Alzheimer ou demencia senil e non teñen un recurso público
porque os privados xa sabemos os precios que teñen, non teñen un recurso público para poder atender axeitadamente ao seu familiar. Con isto podemos estar falando de residencias cando sexa necesario e tamén de centros de día especializados en demencias e en Alzheimer's. Na carteira de Servicios Sociais o Consello de Política Social e a Xunta de Xeral enchese a boca sempre de falar de recursos de prevención da dependencia, de recursos de envellecemento activo. Sobre o papel, como digo sempre, queda moi ben, pero non é a realidade. E a realidade é ter eses recursos especializados que en canto empeza o primeiro síntoma dunha demencia, dun Alzheimer, ou sin aparecer siquiera, se atalles a se empecen con políticas de prevención, terapias de prevención que poden darse perfectamente nos centros de día e nos centros residenciais no caso que sexa necesario. A experiencia dos centros da Xunta de Galicia demostran que ter centros no que non haxa unha posibilidade de conxugar as plazas de grado 1 ou sin grado con grado 2 e 3 non funcionan. É dicir, me explico, nunha anterior catalogación dos centros había os centros de válidos e os de non válidos. Torrente Ballester, por exemplo, na Coruña é un centro de válidos que agora mesmo se ve saturado porque a xente ten a costumbre de cumplir anos. E cantos máis anos vamos cumplindo, máis achaques temos. E aparecen enfermedades crónicas e cada vez o corpo se vai deteriorando. Co cal, unha persona que entra este ano cun grado 1 ou sin grado, quizás dentro dun ano ou 2 anos, xa teña un grado 2 ou un grado 3. Isto que significa na práctica? Na práctica significa que os centros clasificados ou que teñen maioría de plazas ou un porcentaxe de plazas para aquelas persoas con grado 1 ou sin grado teñen uns recursos de menor intensidade, é dicir, non teñen obligación de ter un médico en plantilla, non teñen obligación de ter un servicio de enfermería 24 horas. Sin embargo, para un grado 2 ou 3, no que esas persoas, sin ter que estar encamadas, precisan dunha atención máis importante, non van dispor dese servicio de enfermería de 24 horas, a ratio de persoal de atención directo de TECAES vai ser inferior, co cal, por un lado, non van a estar adecuadamente atendidos, por máis que o personal o intente, porque é prácticamente imposible, e hai moitos centros que así o demostran. Por outro lado, vese que a creación ou a dotación ou a clasificación que fai a Xunta dos centros é meramente económica e de oportunidade, non é en cuestión do benestar das persoas. Entonces, hai luces e sombras, nos apoiamos, por suposto, a esta residencia. Esperemos que dentro de pouco tempo, e sin que a Fundación Amancio Ortega ou calquera outra fundación privada collan a iniciativa que sexa iniciativa da propia Xunta de Galicia ou do propio Concello tamén, que chincha aí un pouco a política social para que invirta realmente aquí en Arteixo, porque en Arteixo sí que é certo que temos unha poboación moi nova, pero tamén temos unha poboación que envellece. Como dixeron as compañeras, agora envellecemos mellor ou peor, pero tamén vivimos moitos máis anos. Eso require un esforzo por parte das autoridades públicas e require un esforzo para dotar de calidade de vida os nosos maiores. Grazas. Buenos días a todas e a todos. En primeiro lugar, sí, estou de acordo con vosco, ca maioría, en agradecer a Fundación Amancio Ortega pois por apoiar este proxecto, pero tamén quero deixar claro, e así mo apunta a concejala de Maiores, que realmente a iniciativa partiu do noso alcalde Carlos Calvelo, non? Gracias á insistencia durante estes anos de atrás en poñer en marcha este proxecto, pois finalmente se cumpliu, efectivamente, pois gracias á dotación económica da Fundación Amancio Ortega, pero realmente a Fundación hai que presentarlle proxectos e necesidades. E logo, por outra parte, tamén estou de acordo que é unha competencia da Xunta de Galicia e que nos sigue quedando moito por traballar en esta línea en canto a recursos especializados. Pero ahora hai que poñer en valor e agradecer deste modo que dispoñamos na actualidade pois deste recurso, non? É verdade, o falábamos o outro día, se era un acordo, un convenio pois máis óptimo, menos óptimo, nos apoiamos este convenio porque realmente queríamos asegurar
que os veciños de Arteixo dispusesen pois de unhas prazas, non? Que non tivesen que ir, como vos dicides, e desplazarse pois a outro tipo de concellos e de deslocalización, que aí é un tema pendente e que se plantexou xa a Xunta de Galicia de que ten que seguir reorganizando, sin dúbida, pois todos os cidadáns galegos e acercar eses recursos aos seus concellos. Aí estamos completamente de acordo. O igual que de dotar de recursos específicos a esa de discapacidades, a esa de saúde mental, como ben falábamos. É verdade que a convivencia, que en algún momento comentábades, apuntábalo ti, Susana, é difícil que convivan válidos con non válidos, pois tamén é certo que é difícil que convivan dentro dun seriátrico persoas que teñen dificultades mentais e conflictivas, non? Entón, hai que seguir traballando en esa línea e dotando os recursos. Contestando a Charo, en canto si está licitado a contratación, constanos que a Xunta de Galicia, nas reunións que mantivemos durante todo este tempo, están traballando na licitación. Según o que eles apuntan, atrasouse a licitación por a nova lei do 8 de marzo, entón están traballando en adaptar novamente os plegos. Nesta nova lei o sacarán. Non temos con exactitud de prazos de apertura, pero entendemos que no verán, en setembro, que se poida abrir, non? Por a nosa parte temos os deberes feitos, dai que xa presentamos hoxe e traemos aquí as ordenanzas e o convenio para poñer en marcha isto, e tampouco queríamos xerar expectativas falsas aos veciños de cara a adiantarnos, porque probablemente poidéramos traer antes as ordenanzas, pero tampouco creemos, non queremos eso, pois crear expectativas falsas aos veciños de que xa se vai a abrir e logo que estemos meses a esperas, non? Entón, dende aquí tamén darlle ese tirón de orellas á Xunta de Galicia e de que, por favor, que canto antes asilicen os trámites para a súa apertura. E, bueno, creo que en este caso pouco máis que dicir. Nada, moitas gracias por o voso votación. Simplemente puntualizar, Inés, eu non falei de convivencia entre persoas válidas e persoas, que me horroriza este término de válidos e non válidos, de persoas de grado 1 e persoas de grado 2, 3. Non falei de convivencia, falei do erro estratégico, que non é tal erro estratégico, está claro, en canto a concepción que ten dos servicios sociais a Consellería de Política Social e a Xunta de Galicia en xeral, que en términos economicistas e empresariais nada máis, eu falei do erro de non dotar de persoal suficiente e persoal de... Máis ben, falei do erro de clasificar como un centro de válidos debido á dotación de persoal. Non falei de convivencia. A convivencia surde como en todas partes, hai mellores e peores convivencias. Tamén é certo que non é fácil a convivencia de persoas, por iso falo de recursos especializados, de persoas con demencias ou Alzheimer's, como tampouco que a estrategia que está utilizando a Xunta de Galicia de ingresar a enfermos mentais, incluso menores de 40 anos, en residencias de maiores, porque non hai un recurso adecuado para a saúde mental. Eu non falei deso, poderíamos falar largo e tendido, creo que non é o momento agora de falar, simplemente puntualizar eso. Tamén facer unha pregunta de cara á cidadanía artesá, porque xa estamos recibindo preguntas en relación a isto, como saliu na imprensa, cando van a empezar, aínda que non estea licitado, cando van a empezar a tramitar a esas familias que teñen aos seus familiares en centros fora incluso da provincia da Coruña, cando poden empezar a tramitar para poder xa agilizar o papeleo e todo isto, para poder solicitar unha das plazas de titularidade municipal. Xa outra plaza, pois supoño que farán por outros cauces, ou que xa terán pedido o que o traslado a chegamento domiciliario. Entonces, quería deixar un pouco de cara a que a cidadanía artesa, que hai moita xente que está interesada, eu xa recibín preguntas e consultas sobre o tema, pois que sepa un pouco cando pode empezar a tramitar o seu papeleo, ainda que non este aínda licitada e se faga en setembro, porque sabemos que isto non é de hoxe para mañá, leva un proceso, uns plazos, unhas comprobacións, entonces informar
E pedimos desde o Grupo Municipal informar a cidadanía de cando se van a abrir os plazos, como se vai realizar, polo menos axudar o máis posible a todas estas familias, tanto as de novo ingreso como as que veñan con traslados de outros centros. Grazas. Ben, pois, bueno, inicialmente ahora iniciamos os trámites. Isto vai ter que estar exposto pois un mes, en función de se vai haber algún tipo de recurso ou non. Unha vez que xa estén definitiva, ou sea, publicadas definitivamente, pois aí publicitarase e farase chegar da maior maneira posible a todos os veciños para que poidan pasar por o Departamento de Servicios Sociales e empezar a tramitar dende a Unidade de Traballo Social. Pero inicialmente hai que esperar un mes pois para cumprir os prazos. Vale. E logo, quería che comentar, Susana, en canto tamén a Silvia, que me olvidaba cando dicía de outros usos e usos alternativos, precisamente dentro deste convenio que tampouco estaba recollido inicialmente, pois foi o que nos permitisen cederonnos un espacio pois precisamente para facer uso das instalacións e tamén que os veciños de Arteixo pois podamos desde ali facer actividades dirixidas tamén a toda a poboación, non? Que eso foi un plus a maiores que nos cedeu a Xunta de Galicia. Dime, Susana. Nada, simplemente era o que quería dicir con isto da información, xa sei, por eso decía o dos plazos e todo isto, iniciar o mellor unha campaña xa de información de cara á cidadanía para explicar que hai que esperar ese mes de plazo para despois da publicación, cando se vai a empezar máis ou menos, polo menos para que a xente se vaya facendo a idea de en canto pode empezar, pois decir, bueno, pois para agosto teño que ter todo preparado xa porque xa vai empezar o plazo, un pouco unha campaña publicitaria de información á xente, non publicitaria, sino de campaña de información. Simplemente eso, gracias. Perdón. Digo que se está a facer, de feito temos sesións grupais de cara á cidadanía de todas as demandas que nos constan pois para informalos, pero de momento tampouco podemos iniciar ningún trámite ás pensas desto, pero dende logo se vai a publicitar, sin dúbida. Bueno, pois tamén agradecer o sentido de votación dos partidos da corporación. Como non, en primeiro lugar, está claro que temos que facer un agradecemento especial á Fundación Amancio Ortega. Eso é fundamental. Este proceso que leva xa moitos anos un pouco xestándose, pois se iniciou coa anuncio por parte da Fundación Amancio Ortega da construción, creo que eran de 10 escolas infantís. Creo que foi no ano 2012 ou 2013, un pouco se firmou un convenio para a construción desas 10 escolas infantís en distintas, principalmente nas cidades de Galicia e logo en 3 concellos, creo que era Arteixo, Melide e outro, ahora mismo non o recordo, non? Posteriormente, postos en contactos coa Fundación Amancio Ortega, nos solicitou que facilitáramos como 2-3 alternativas para a implantación da escola infantil. E, efectivamente, agradecer á Fundación Amancio Ortega que un día, cando tivemos unha visita a esas alternativas e cando un pouco lle explicamos que para nós a mellor ubicación era ali na unidade de actuación UA49 no centro de Arteixo, ao lado da igrexa do Paseo Fluvial, nunha zona moi céntrica, e cando un pouco foi cando personalmente en nome do Concello, este alcalde reclamoulle ou solicitoulle tamén á Fundación Amancio Ortega a posibilidade de complementar a escola infantil ca construción dunha residencia pública de anciáns e un centro de día que eran as necesidades que nese momento tiña o Concello. Hai que agradecer que atenderon esa demanda, porque inicialmente da construción dunha escola infantil valorada en 2 millóns de euros fixeron unha instalación, unha infraestructura, un edificio valorado en máis de 10 millóns de euros con unha instalación moi importante. E, bueno, eu creo que hoxe é un día de luces e agradecemento a ese esforzo que se fixo, non? Un pouco cando falaba Terra Galega da ordenanza do prezo público, a nosa ordenanza é igual que a ordenanza da Xunta, non? Eu creo que era necesario facer esa mesma ordenanza porque nós vamos ter 32 plazas, a Xunta vai ter outras 32 e entendíamos que non podía haber ningún tipo de agravio comparativo á hora do que sería establecer o precio público, non? O convenio, esta modalidade
Nos, queremos dicilo aquí abertamente, o Concello de Arteixo, coa firma deste convenio, o que quería garantizar é que houbera veciños de Arteixo nesa residencia. Era importantísimo. Vos sabedes que, como decíades, entendemos tamén un pouco as críticas, a falta deste recurso principalmente en zonas poboadas do entorno da cidade, non? Hai poucas residencias públicas no entorno da Coruña e nos encontrábamos que é verdade que había veciños de Arteixo que despois tiñan que irse para outras residencias, non 200, 300 kilómetros, porque non poden sair de Galicia, teñen que estar aquí en centros principalmente galegos, pero sí moi anunciados de o que é o propio Concello de Arteixo, porque non había plazas de residencia pública de titularidade, en este caso da Xunta, non? E nos entendíamos que era moi necesario poder garantir que esas 32 plazas, polo menos foran, que fóramos gestionadas por parte do Concello de Arteixo, dos servicios sociais, e que foran garantizadas un pouco para os veciños de Arteixo. A licitación, pois efectivamente, hai que recoñecelo, levamos moito tempo insistindo que a Xunta, por favor, que licite. É verdade tamén que coincidiu, como está pasando en moitísimas administracións públicas, Diputación, Xunta, Concellos, a nova lei de contratos fai que haxa que aprobar uns novos pliegos, que foi un pouco o que retrasou. Nós temos o compromiso da Xunta de que neste mes, máis ou menos nas primeiras semanas, senón debe estar casi a punto, xa teñen os pliegos redactados, xa han pasado o que é a tramitación dos informes xurídicos por parte dos responsables da Xunta e proceder ao que é a licitación. Efectivamente, como decía a compañera Terra Galega, nós desde Concello apostamos pola xestión pública. E creo que está refrendado no procedimento que estamos facendo. A xestión corresponde, en este caso, a Xunta de Galicia. Nós o que pedimos é que aceleren e tramiten o máximo posible para que poder ter esta residencia en uso o máis pronto e atender as demandas dos veciños. Estamos, efectivamente, en ese sentido, preocupados. Nos entendemos e compartimos con Susana que eu creo que hai que facer un esforzo de información aos propios veciños, porque teñen que ser coñecedores de como facer estas tramitacións. Nos estamos tamén preocupados, entendemos, é un tema tamén que seguramente os traballadores dos servicios sociais teñen que facer un esforzo, un traballo. Entendemos que a xente de Arteixo que está alonxada do noso Concello, que está en outras residencias fora do noso ámbito municipal, van ter preferencia tamén a hora de acercamento, pero nas prazas da Xunta, de traslados, non? Entendemos que senón as cubriríamos nós, non? Claro, pero sería importante que esos veciños que están fora foran trasladados nesas plazas da Xunta para nós poder liberar máis as nosas 32. Non? Eu creo que é moi importante un pouco establecer eses procedementos, esa información, en algún caso, se houbera algunha dificultade, que puderan acceder ás nosas 32 plazas. O centro de día, efectivamente, de inicio son 20 prazas, como coñecemos todos, creemos que a demanda de centro de día, a veces hai moitas vacantes, non se cubren todas. Efectivamente, se aquí houbera esa necesidade de ampliar plazas, nós o vamos a exixir, tanto que vamos a exixir que temos distintas cláusulas de revisión do convenio e negociación do convenio, non? Entendemos que a Xunta, con unha revisión, porque hai unha comisión, un pouco se hai demanda desas plazas a ocupará, non? O precio do centro de día son o precio aceptado por todos os concellos de Galicia no acordo marco da FEGAN e, en ese sentido, entendemos que vamos a chegar a un entendimento, a un acordo. E o máis importante, volvo a decir que Arteixo vai ter a primeira residencia pública e un recurso necesario e importante para este concello. Procedemos entón á votación. Empezamos o punto número 5, aprobación da ordenanza número 33, reguladora do precio público. Vale. Votos a favor? Creo que 17. Bien. Abstencións? 2. Bien. Creo que 17 porque non sei que va a ser el concejal que se ausentó. ¿Perdón?
Chema, que... Se estuvo Tega, ¿verdad? Sí. Bueno, pero tenemos el voto a favor vuestro, no pasa nada. Sí. Procedemos entonces a la votación del punto número 6. Este es el convenio de colaboración entre el Consorcio Galego de Servicios e Igualdade de Benestar e o Concello de Arteixo para a xestión e cofinanciamento do Centro de Día Atención Residencial. Votos a favor? Unanimidad. 19. Creo que unanimidad. Sí, No. sí. Si vuelve no, no. Una abstención por ausencia. No lo sé. ¿Qué va a hacer? No, Es dificultosísimo hacer después el acto. creo que tenía que ir a una revisión del pie, hombre. Sí, va al médico. Sí. Pero Ya, lo que pasa que si le da tiempo, en principio, depende de lo que 19 votos a favor. ¿Sí? Ujú. Toma. Y el punto número 7, votamos igual, aunque no esté Martín, ¿no? Sí, votamos igual el punto número 7, aunque no esté Martín. Vamos a votar el punto 7 sin Martín. Sí, ¿no? ¿O esperamos? No pasa nada por votar. Votamos igual. Sí, va a ser igual. Sí, a mesmo. Todo en unanimidade. E el punto número 7 es aprobación da ordenanza número 32, reguladora das condicións de acceso ás prazas de titularidade municipal no centro de atención residencial. Procedemos á votación. Votos a favor? Creo que 18. Una abstención por ausencia. De Martín. Y creo que 18 a favor. 11 PP, 3 PSOE, 2 BNG y 2 Muy bien. Bien. 19. ¿No? No, 19 no puede ser. 18. 3, 3, 5 y 2, 7. 18. Bien. Continuamos con el punto número 8. El punto número 8 es aprobación definitiva do expediente de expropiación para a execución da senda peonil no Marsen Esquerda. Onde vas? Tiene que irse. Pero tú vuelves, ¿no? Bueno. Ah, vale. Sí. Es por el punto. Tienen que abstenerse. Y tienen que ausentarse. Por parentesco y por esa cosa nueva que hay ahora que se llama afinidad, por no sé qué cosa. No, Silvia, pero es distinto. Pues aquí ya estamos justitos, ¿eh? 8-9, ¿eh? Bueno, procedemos. La afinidad de la alienista es otra. Es la otra, la del vínculo. Eso sería para otro debate. Entonces procedemos a la aprobación del punto número 8, que es la Lañas Arteixo. ¿Votos a favor? Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno. Perdón. Y corresponde al Pleno los siguientes extremos. Desestitud que formula don Primitivo Vázquez López, aprobar definitivamente el proyecto, se aprueba la relación concreta, individualizada y valorada de los bienes a expropiar, se convoca a los titulares en el Salón de Plenos el 15 de junio para proceder al levantamiento de las actas previas, hay que publicar y notificar individualmente, se pueden formular alegaciones, se designa representante a quien les habla, perito de la Administración, a Patricia González Cabanas, que es la que hizo el proyecto. Una vez levantadas las actas previas,
En 7 días emite informe sobre las alegaciones de los interesados y se da traslado al área de obras para que se empiecen a incluir en el inventario. Intervencións? Non. Procedemos entón a votación. Votos a favor? Votos a favor creo que son 17. No. Creo que son 16. Y 2 abstenciones. Sí, perdón, porque me falta Martín también. 16 a favor. 2, 3 abstenciones. Abstención. Martín por ausencia. Ya podéis entrar. Martín por ausencia. Amado y Celina por parentesco y afinidad. 16 a favor. Que le quedan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 del PSOE, 2. Bueno. Ya vamos aumentando la plantilla. Entonces, el punto número 9 es... El punto número 9, esta es la aprobación definitiva do expediente de expropiación para o condicionamento e mellora da estrada local CM 311 Armentón, expediente 6/17. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y el procedimiento pues es parecido. Desestimar la alegación presentada por doña Josefa García Borrazás, formular y aprestar la aprobación definitiva la relación individualizada de los bienes, que hay un solo propietario, ocupar los terrenos, facultar al concejal de obras, en este caso, y dar cuenta a la Concejalía del área de obras. ¿Entra Martín también? Vamos a esperar a Martín para que... Bueno, entonces procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. Sí. Creemos. Y estamos aquí en 19 ya. El punto número 10 es modificación puntual da relación de postos de traballo do Conceso de Arteixo RPT, clasificación do posto de técnico de servicios económicos a 1/2. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Aprobar inicialmente la modificación puntual de la relación de puestos de traballo, ampliando os grupos e titulación requerida no posto de traballo código 1A010, unha plaza, técnico de servicios económicos, grupo A1 a 2, grado, nivel 26, complemento específico que se recoge. Administración General, concurso de oposición en propiedad, área 2. Publicar el boletín oficial de la provincia para exponer al público y se puedan presentar alegaciones durante un plazo de 20 días. Aprobada definitivamente, trasladar a la Administración General de la Comunidad Autónoma y el Estado dentro de los 30 días siguientes y publicar en el BOE. Decir que traen esta modificación nun momento que non consideramos desde logo máis axeitado cando se está traballando nunha nova RPT e unha valoración de postos de traballo, e traen esta modificación porque decidiron suspender un proceso selectivo por oposición libre xa iniciado con 2 candidatos presentados e respetando a fundamentación e o informe da interventora e da técnica de persoal que informan favorable esta decisión e de alguma maneira viable, e que a verdade despois das explicaciones que se nos deron na Xunta de Voceros e na comisión, sinceramente non o vemos claro nin atopamos un motivo demasiado xustificado, non máis alá do informe da, xa digo, neste caso, da interventora e da técnica de persoal, non?
Certamente se sabía xa con moitísima antelación que o funcionario que desempeñaba este posto en concreto no Departamento de Intervención se marchaba a outro concello, polo tanto, creemos que había tempo máis que suficiente para cubrir esa plaza como inicialmente a comenzaron vostedes, non? Cunha posición libre e que ese novo funcionario tomará posesión casi de forma inmediata e con tempo suficiente, pois como se falou na propia comisión, para poñerse ao día, non? Dun departamento que certo é tamén que é complexo e que ten unha carga de traballo importante diariamente, non? A nós non nos gusta para nada esta opción dunha comisión de servizos e a verdade creemos, como xa dixen anteriormente, que había outras maneiras de facelo cunha boa planificación e en tempo e forma, non? Polo tanto, o noso voto en principio vai a ser o da abstención. Moitas gracias. Sí, a ver, creo que aquí a portavoz de Terra Galega expresou un pouco tamén o que xa se comentou na comisión informativa, por tanto, eu reiteramos desde o Grupo Municipal do BNG o que xa se dixo nesa comisión, que vai un pouco nesa liña, non? Por unha cuestión que eu creo que tamén é importante, esta praza sigue ocupada en propiedade, aínda que non este aquí por esta persoa, non? Pero a maiores tamén me gustaría aportar algunha cuestión máis, non? Outro día tamén se falou da necesidade importante de cubrir ese posto de traballo polo volume de traballo e polas funcións que tiña esta persoa que agora está noutro concello, non? Entón, tamén comentamos ali, eu quero volver a poñelo de manifesto, que evidentemente un departamento non pode verse en cadro, un departamento tan importante como de intervención, non pode verse en cadro porque unha persoa decida, e iso é lícito e é legal, pois irse a outro concello nunha comisión de servicios autorizada, non? É dicir, e a iso ten moito que ver, e quero deixar aquí constancia desta cuestión, cando os grupos da oposición presentamos alegacións e o grupo de goberno decide non aceptalas, nin facer caso absolutamente de ningunha, ás veces compre rectificar e decir que tiñamos razón. Aquí, reiteradamente, nos últimos anos vense dicindo que as modificacións que viñan facendo da plantilla de persoal eran injustificadas, que estaban creando postos de traballo, en algúns casos, por ocurrencias. Como no seu momento pois decidiron crear un posto de vicesecretaria e automáticamente eliminaron e crearon un de coordinador, que logo posteriormente era tan necesario que desapareceu ese posto tal. Logo decidiron que había que crear unhas xefaturas de servicio porque era imprescindible para que este concello funcionase, crear unhas xefaturas de servicio totalmente innecesarias coa única finalidade de nombrar a dúas persoas en concreto, que se podería ter feito de moitísimas outras maneiras a reestructuración deste concello. E o que sí que é necesario, e non o fan, é a valoración de postos de traballo, claro. Entón, por certo, e logo crearon unha praza tamén así, sen xustificación de ningún tipo de viceinterventora, porque tamén era moi necesaria, non? Pero en realidade parece que as necesidades deste concello a nivel de personal compre falalos coas persoas responsables primeiro do departamento para que nos digan cales son, verdade? Telas en conta, valoralas e incorporalas. Pero vostedes non fan iso. Entón, claro, agora vémonos nunha situación pois cando menos complexa, porque polo que se nos conta, pois non dan atopado quen veña a sustituir esta praza, non? E polo tanto, pois deciden baixar do nivel 28 ao 26 e que poida concurrir ou ben un A1 ou un A2. A maiores, polo medio, métese un proceso selectivo por oposición libre, que se suspende cando, xa dixemos outro día, había dúas persoas que cumprían todos os requisitos por unha cuestión, efectivamente, explicouse aquí, de prazos. Creo que se puido ter convocado con tempo, creo incluso que habería a posibilidade de poder ampliar, como se comentou tamén na comisión informativa, non? Polo tanto, eu podo entender a necesidade, podo entender a xustificación, pero creo que hai un problema
É un problema non ter unha valoración de postos de traballo feita tendo en conta o dimensionamento que adquiriu este Concello a nivel de poboación, a nivel de orzamento e a nivel de volume de traballo. Creo que é unha necesidade. Creo que non se poden dar facendo modificacións das cousas puntualmente e en virtude de os problemas que nos vayamos atopando, porque ademais creo que tampouco é xusto, o mellor convoquen a praza ou poñan no boletín. Igual nos encontramos con algunha sorpresa de candidatos ou candidatas que queiran vir e incluso temos que regular un procedimento para ver como a cubrimos, non? Polo tanto, creo que non me parece nin oportuno, nin apropiado e non o compartimos, vaya. Grazas. Sí, incidindo na mesma argumentación que os compañeros da oposición, dá moitas veces a sensación de que este Concello, en materia de persoal, se move por pura improvisación e unha falta de planificación sobre as necesidades do Concello. E certamente, como di Silvia, atopámonos ano tras ano, cando chega o pleno máis importante do ano, tanto en materia de presupostos como en materia de persoal, dá a sensación de que en vez de facer un documento que sexa adaptado ás necesidades do Concello, se van adaptando ás necesidades particulares do Partido Popular. Eso acaba incidindo en temas como este, no cual ahora nos vemos nunha situación, eu diría que incluso preocupante, da falta dunha persoa ou dun posto esencial para o funcionamento do Concello como técnico de Economía. Dá moi mala impresión para aqueles que poidan visionarnos desde fora, que non se tivera preparado cal era o procedimento ante a posible falla dun traballador que se vai en excedencia ou que se vai unha comisión de servicios a un concello veciño. Por lo tanto, creo que deberíamos de facer as cousas mellor, deberíamos de planificar mellor, deberíamos de falar máis cos traballadores deste concello, adaptar mellor as súas condicións e, por suposto, o que se dicía anteriormente tamén é avanzar nesa valoración de postos de traballo que levamos dende a súa chegada ao goberno 7 anos e seguimos esperando por unha valoración de postos de traballo completa e negociada cos diferentes agentes sociais. Por lo tanto, eu simplemente un tirón de orellas no sentido de que un concello como Arteixo, ca súa capacidade económica, cun desarrollo, eu creo que un departamento esencial e cun posto, ademais, dunha persoa que estaba moi experimentada e que facía un traballo, eu creo que excelente, tirón de orellas no sentido de vernos agora nesta situación na cual non estamos resolvendo con rapidez e con eficacia esta falla e agora temos que volver a reabrir un proceso que xa está aberto con dous candidatos, como decían os meus compañeiros, e creo que deberamos facer as cousas un peliño mellor, xa nada máis. Pues es difícil responder, a ver si soy capaz de transmitir lo que... Yo creo que es un error por parte de... Y lo voy a centralizar en mi persona, como alcalde, quien autoriza la Comisión de Servicios. Creo que ha sido un error permitir, en este caso, el técnico que había solicitado una comisión de servicios, además una comisión de servicios de 6 meses. Creo que ha sido un error. Como alcalde ha sido un error. Como persona, creo que este trabajador que lleva 28 años aquí desarrollando un grandísimo trabajo, pues yo creo que ha sido, en este caso, un acierto. Si me preguntáis o me preguntan a mí, creo que ha sido malo para el concello, porque prescindir de una persona de la grandísima experiencia que tiene, en este caso, Pablo, que se le echa mucho en falta, que todos teníais además un cauce de diálogo con él, pues a nivel administrativo y a nivel institucional, pues es un error. Pero a veces un alcalde o incluso hay que anteponer, pues en este caso, pues la petición, valorar el esfuerzo y a lo mejor el tema personal que había solicitado, en este caso el técnico que lo dijo. Efectivamente,
yo creo que y podemos a veces cometer errores de falta de planificación. En este caso, me tenéis que permitir que no. En otros puedo aceptar la crítica, pero en este caso, porque nosotros cuando hicimos cualquier tipo de modificación, no contábamos en este caso que Pablo se iba a ir o el técnico de servicios económicos se iba a ir. Nos informó, efectivamente, cuando le ofrecieron él la posibilidad. Él sí que es verdad que nos advirtió que fue dando unos plazos para que se pudiera un poco pues, reponer su puesto. Se intentó, pues efectivamente, que mediante, porque al ser una comisión de servicios de 6 meses en Narón, que te venga aquí una persona también en comisión de servicios del grupo A1 es muy difícil, muy complejo. No tuvimos, pues eso, la posibilidad de que pudiera venir nadie. Y bueno, pues sí, se inició un proceso selectivo donde pues efectivamente se presentan 2 personas en un concurso-oposición y tanto lo que es el servicio de personal como el informe de intervención, claro, ellos muestran su preocupación de que cuando se concluya el proceso selectivo, pues probablemente a esta persona que entre aquí a trabajar van a estar 15 días. Porque después está el tema otra vez de la comisión, va a tener que marcharse y con una problemática que yo creo que lo que hace y lo que un poco solicitan es poder barrar esa plaza de A1 a A2 para abrir la posibilidad de que puedan presentar también distintos técnicos. Es verdad que también se le va a reiterar al Concello de Narón que no podemos permitir seguir en esta situación y decirles que, en todo caso, hay que pensarlo, si se le va a proceder una prórroga, en este caso, a Pablo para que renueve allí un poquito más en Narón, que sería la última prórroga, a no ser que sacaran el proceso selectivo de ocupación, porque lo que no puede tener Narón es tenernos cada 6 meses pendientes y con toda esta problemática. Yo lo vuelvo a decir, es quizá uno de los casos en los que creo que como alcalde es un error prescindir de una persona sobre todo de las características y del esfuerzo y de la profesionalidad de Pablo, pero creo que como persona hemos hecho lo correcto. Y ahora pues hay que seguir y un poco intentar pues, solucionar esta situación. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la modificación? 11. ¿Abstenciones? 8. El punto número 11 es propuesta de adhesión a la declaración institucional en materia antifraude efectuada por la Dirección Xeral de Fondos Europeos, Fondos de Estrategia DUSI. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponde al Pleno pues acordar la adhesión del Ayuntamiento de Arteixo como organismo intermedio FEDER a los efectos de selección de operaciones a la siguiente declaración institucional en materia antifraude que se recoge y segundo hacer pública la anterior declaración en la página web y dar traslado a la Dirección General de Relaciones con las Comunidades Autónomas y entidades locales. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. El punto número 12 es moción do Grupo Municipal PSOE en relación á adhesión da Corporación de Arteixo a petición da creación do Consorcio Metropolitano de Mobilidade da Coruña e incorporación de Laracha Carballo Cerceda ao proxecto de área metropolitana. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y se piden los siguientes acuerdos. Apoyar os traballos que redunden na creación dun ente superior municipal que mellora a calidade dos servicios que reciben os ciudadanos desta área metropolitana, demandar dos concellos participantes no proxecto Vontade Metropolitana a presentación dun análise de viabilidade económica que permita ao conxunto da ciudadanía de toda a área coñecer as vantaxes e as consecuencias para os recursos públicos da constitución dun novo ente local, incluir no proceso de creación da área metropolitana aos concellos de Laracha, Carballo e Cerceda, si eles o solicitan. Apoiar a proposta socialista para crear sin dilación un consorcio metropolitano de mobilidade da Coruña, cuya principal misión será xestionar o servicio de transporte de viaxeiros no conxunto dos concellos da área,
reunindo nun só ente a xestión da mobilidade urbana, periurbana e interurbana. Sí, muchas gracias. Ben, leo a exposición de motivos. Os socialistas da cidade e a comarca vimos de acordar unha posición conxunta do noso partido con respecto ao futuro da área metropolitana de A Coruña, partindo da nosa posición de apoio a unha realidade metropolitana como fenómeno innegable para o futuro do benestar dos cidadáns desta comarca, pero apostando claramente por unha serie de premisas que garantan a viabilidade do proxecto. Os socialistas de toda a comarca sabemos a necesidade e a importancia que ten a implicación do Concello de Arteixo na idea de área metropolitana, que non pode existir sen a participación do noso Concellos e parecenos razonable que se conte coa posible incorporación de municipios como Cerceda, Laracho e Carballo, se fose o seu desexo, para crear un área con máis fortaleza e posibilidades. Os socialistas defendemos que as solucións metropolitanas deben ter como centro o cidadán e a cidadá que vive, traballa, descansa, desplázase, usa e demanda servicios en distinción de quen llos presta. Por isto, este proceso debe ir moito máis alá dunha mera declaración, como foi a promovida polo Concello da Coruña, e cumprir con medidas serias esas necesidades de unión metropolitana. Tamén demandamos que os participantes no proceso metropolitano presenten as análises de viabilidade económica que permitan ao conxunto da cidadanía de toda a área coñecer as ventaxas e as consecuencias para os recursos públicos da constitución dun novo ente local e negámonos a que os atrasos acumulados obriguen a ter que agardar os longos prazos que requeriría a tramitación dun proxecto de lei da área metropolitana da Coruña para ofrecer á cidadanía solucións que hoxe en día xa se saben técnica e económicamente viables e que mellorarían claramente a súa vida como que afecta a mobilidade. Por iso, o PSA-PSOE propón a construción como primeiro ente metropolitano o Consorcio Metropolitano de Mobilidade da Coruña, cuya principal misión será xestionar o servicio de transporte de viaxeiros no conxunto dos concellos da área, reunindo nun só ente a xestión da mobilidade urbana, periurbana e interurbana. A cidadanía metropolitana ten todo o dereito a recibir das administracións os servicios de maior calidade e maior eficiencia prestados con eficacia e xestionados de xeito transparente. Ese é o espírito que debe guiar o traballo político municipal. Polo tanto, baixo esta exposición, solicitamos os acordos que anteriormente leu a secretaria e que son 4 puntos de apoiar os traballos que redunden na creación dun ente supramunicipal que mellore a calidade dos veciños, dos servicios que reciben os cidadáns desta área, demandar aos concellos participantes no proxecto Vontade Metropolitana a presentación dun análisis de viabilidade económica que permita ao conxunto da cidadanía de toda a área coñecer as ventaxes e consecuencias para os recursos públicos da constitución dun novo ente local, incluir no proceso a creación de área metropolitana os concellos de Larache, Carballo e Cerceda, se eles o solicitan, apoiar a proposta socialista para crear sin dilación un consorcio metropolitano de mobilidade da Coruña, cuxa principal misión será xestionar o servicio de transporte e viaxeiros no conxunto dos concellos da área, reunindo nun só ente a xestión da mobilidade urbana, periurbana e interurbana. Creemos que sería bo que existise por parte do Concello de Arteixo un espírito de avance cara a construción dun ente superior ao Concello e que contase cos concellos da área. Incluso con todas as reticencias que pode ter o noso alcalde, o grupo de goberno e o Partido Popular, a área metropolitana como tal, eu creo que avanzar en canto a aquelas cousas que nos poden poñer a todos de acordo, ese é o gran compromiso do Partido Socialista, o que fixo tamén o esforzo de sentarse e de levar a cabo aquelas cuestións que nos unen e non aquelas que nos diferencian, e creemos que precisamente a creación deste consorcio de transporte eu creo que sería o inicio da posibilidade, e digo da posibilidade, de crear algo superior. Eu creo que isto é algo que probablemente todos os políticos podemos ter vontade para traballalo, tanto os grupos que gobernades ou os que gobernan e están na oposición no resto dos concellos, como tamén por parte da Xunta de Galicia, ademais tendo en conta que estamos a piques de rematar as concesións. Por lo tanto, eu creo que perder esta oportunidade de volver a ser o motor que move as iniciativas en Galicia, sabendo que ademais no sur a creación da área metropolitana, ainda que se nos adiantan neste proceso, non está a funcionar. Eu creo que seríamos outra vez o motor político daqueles que sabemos mirar máis aló do noso ombrigo
e visionar a posibilidade de creación de algo que eu creo que sí é fácil de que pudiera funcionar en toda a área metropolitana, como sería o Consorcio de Transportes. Por lo tanto, lle pediríamos ao alcalde, e por eso fixemos esta moción, e por eso incorporamos cuestións que incluso no seu momento eu creo que ademais, por lo menos por parte do Grupo Socialista aquí en Arteixo, compartimos da posibilidade de que concellos como Cerceda e sobre todo para nós Laracha e Carballo pois compartisen tamén, non podría ser de outro xeito, pois un espacio común dentro do territorio comarcal. Por lo tanto, eu creo que facendo ese esforzo, tamén lle pedimos un esforzo ao alcalde para que non se quede fora, nin que deixe Arteixo fora de daquelas cuestións que están ahora mesmo en discusión e que creo que os cidadáns tanto desexan, como son pois a creación deste consorcio de transportes e que apostemos polo menos e fagamos un esforzo para que tamén aqueles que están pois a falar máis do tema tamén fan un esforzo para explicarnos e para poñer baixo números cales van a ser a situación e a viabilidade económica de poder chegar a esta área metropolitana naquelo que ademais desexan os vecinos, que é saber os custes do que suporía pois este tipo de cuestións. Eu creo que é unha moción moi medida precisamente para intentar facer de pegamento entre aqueles que ahora mesmo non se están a entender e nós creemos que os cidadáns non teñen por que sufrir as disputas e as diferencias políticas que teñen que existir e non está mal que así sexa, senón que os cidadáns creo que se merecen nesta comarca un avance hacia búsqueda de consensos en canto pois a xestión. En ese camiño pois o Partido Socialista comprométese unha vez máis e así o fará pois a seguir traballando nesta línea. Nada máis. Gustaríame, grazas, aportar un par de cuestións, non? Máis alá do texto da moción que comparto moitas das cousas que se din aquí e creo que non é descubrir absolutamente nada novo nin destapar ningunha novidade respecto do discurso histórico que tivo o BNG sobre esta cuestión. Sí que me gustaría decir un par de cousas, non? Se a área metropolitana da Coruña, eu considero así, ou unha área urbana, está como está, non? Con problemas graves de mobilidade, sobre todo, de mobilidade importantes, pero tamén con problemas de cuestións de recollida de lixo, cuestións de abastecemento de auga, de saneamento, aínda que aí se deu un salto relativamente cualitativo, non? E eu creo que importante. Está como está é por culpa de que na gobernou durante todos estes anos, por eses localismos absurdos de non derribar, moitas veces cando para caricaturizar, non, o nacionalismo, dixes que sois nacionalistas porque os gustan moito as fronteras. Para mí ninguna, Teño unhas ideas, pero considero que non hai ninguén ao que lle gusten máis as fronteiras que a quen gobernou esta comarca durante toda a democracia. Quero dicir, se logo, por enriba, claro, é que teránse que responsabilizar toda esa xente que leva aquí tanto tempo, non mandando deses absurdos localismos de que teñamos un problema que porque somos de Arteixo non podemos ter un bus en condicións e non nos podemos desplazar pois ao polígono de non sei onde porque non hai liña de bus, quero dicir, non? E que se o aeroporto está en Culleredo e que se o porto exterior está en Arteixo. Ben, xeográficamente, pero na práctica diaria, o certo é que nos movemos por toda a comarca con moitos atrancos, pero con normalidade, non? Entón, eu creo que iso é profundamente injusto, non? Aquí, durante moitísimos anos, cando foi o nacemento do Consorcio das Mariñas, que con todos os seus defectos, que os ten moitos, que foi unha iniciativa no seu momento apoiada, pioneira, e da que participou moitísima xente, e que se deixou ir morrendo, pouco a pouco tamén, os mesmos que durante anos estiveron atrancando tamén esa área metropolitana, esa creación da área metropolitana, quero dicir, porque tamén alguén se responsabilizará de levar ali non sei cantos anos e de non ter feito modificacións que contribuíran a mellorar o seu funcionamento, non? Quero dicir, quen tiña capacidade de voto, etc., quen non reunía xamais aos concelleiros e as concelleiras dese consorcio para poder compartir con eles información. Eu conteino aquí e creo que non é nada novo e admitirá o alguén. Aquí, por exemplo, nunca se debateu nada
nunca viña un punto de informar sobre o que se estaba facendo no Consorcio das Mariñas, e iso é unha anormalidade. E o día que tivamos a reunión para aquela que houbo en Bergondo, se non me lembro mal, Bergondo, non? Sí. En Bergondo, ali expresouse iso, de que desde que se creara o Consorcio nunca xamais se volvera a reunir as corporacións en ningún sitio para falar de nada en concreto. Durante moitos anos tamén se estivo falando da necesidade por parte dos diferentes alcaldes e alcaldesas que formaron, alcaldesas menos, desgraciadamente, que formaron parte dese consorcio, da necesidade imperiosa de que o Concello da Coruña entrase a formar parte del. E sempre, reiteradamente, tanto Paco Vázquez como Negreira, no último intentaron torpedealo por todos os medios, porque tamén hai que poñer nome e apelidos a xentes, primeiro que se unha mancomunidade, que despois si tal, que si cual. Bueno, entón, agora, que o consorcio, por lei, debería de ter desaparecido, que se tería que ter, bueno, por estas modificacións estupendas que fai o goberno do Partido Popular sin pensar nas casuísticas dos territorios, claro, porque habería que ter contemplado que hai uns consorcios con un funcionamento e dicir, a ver de que forma lles damos cabida. Bueno, eles legislan ali desde Madrid tan anchos e tan panchos e logo ya se entenderá todo el mundo allí donde estén, na periferia. Bueno, unha cousa así, de impulsos, non? Feita esta licencia, claro. Entón, ben, por primeira vez parece que o Concello da Coruña, con todo o criticable que pode ser, parece que quere realmente entrar a falar de algo que pode ser o que pode ser mínimo en comparación co que nós queremos, porque eu dixen aquí moitas veces, era unha necesidade, igual que foi o do lixo no seu momento, o tema do abastecemento de auga e do saneamento é imprescindible, igual que a mobilidade que se poña en riba da mesa. As necesidades de abastecemento de auga e do tema do saneamento. Entón, e iso nunca se quixo, porque cada un aquí ten o seu negocio montado e como funcione, pois xa non sei. Impórtanos bastante menos, non? Entón, unha necesidade imperiosa. Pero tamén ten moito que ver a Xunta de Galicia co que se está facendo. Porque non está dando paso absolutamente ningún. E non o fai por unha cuestión puramente de intereses electorais e políticos. Importámoslle un pemento. Non o fai por iso. Porque lembro que aquí se debateu unha moción polo tema da mina de auga de Meirama e a concesión e o aumento da concesión do encoro de Abegondo, de Cecebre, a Emalsa. E vostedes votaron en contra da moción, de debatir esa moción. Presentou neste grupo. Era o momento de ter presionado a Xunta que é do PP para poder tamén falar desas cuestións e de decir, carai, que capitalice a Xunta con todo o seu poder, que é quen concede esas autorizacións, a entrar en un debate coa Coruña para ver se podemos solucionar este problema que ten toda a comarca. Entón, claro, eu máis alá de todo o que pasou históricamente, que creo que todos teremos algo, evidentemente, que non nos gustou na nosa actuación, na nosa práctica política, eu pregúntome, queremos ou non construir realmente algo que nos axuda a avanzar entre todos e todas? Queremos ou non derrubar esas pequenas barreiras que día a día que nos impiden que nos movamos con normalidade dun concello a outro, que poidamos ir ao noso posto de traballo sin ter diferentes líneas de transporte máis precarias nos concellos que noutros, que teñamos o tema do abastecemento de auga que dá de pena morena, que teñamos un problema moi importante co tema da xestión dos residuos, non? Quero dicir, e eu creo que aí ou incluso co tema das emerxencias. Por que non poñelo en riba da mesa o tema das emerxencias? Todos lembramos con desazón, e eu creo que é un tema que non se debería de volver a repetir, pero que tal e como está feito todo, podería volver a pasar outra vez, non? O tema que pasou na artística, non? É dicir, que se o Parque de Bombeiros da Coruña, que se os parques comarcais. Entón, quen ten aquí a responsabilidade principal de capitalizar e de poñerse á fronte de todo isto e dicirlle aos concellos, sexan da cor política que sexan, séntense e empecemos a falar, empecemos a mirar en que cousas nos podemos poñer de acordo? Pois o goberno galego, porque é quen lexisla. Pero non o fai
por un pura... desculpademe que sexa así tan sincera, eu creo que é puramente interés político, nada máis. De cores políticas. Entón, claro, ao final, vémonos todos abocados a un problema moi gordo. E estamos vendo o que está pasando en Vigo, pero, bueno, eu creo que, para escándalo, que non hai, e contesto a última pregunta e logo damos debate, se queres, que non hai ningún exemplo de funcionamento de áreas metropolitanas no Estado español, pero hai exemplos de funcionamento de consorciación de servizos que funcionan. Outro día estivo aquí na cidade o representante do Consorcio de Transporte da área metropolitana de Barcelona, non? Por exemplo. Bueno, claro, evidentemente a estrutura territorial, a socioloxía, a economía dese territorio é ben diferente á nosa, pero eu creo que está ben escoitar esa xente, porque terá algo que aportar de toda esta experiencia de anos, non? Pois eu, bueno, lino con interés algunha entrevista que lle vin, non? Entón, estiven ali, vin como funcionaba o transporte, bueno, pero como unha usuaria normal, quero dicir, tampouco profundicei máis, pero tamén hai algunha experiencia no País Vasco, tamén hai algunha outra experiencia en Europa, non? Que moitas veces mirámonos para eles, sabendo das diferencias, das casuísticas de cada territorio, pero creo que convén miralas, non? E ver como se poderían adaptar aquí. Entón, eu tamén fago unha chamada desde aquí, esa é a mensaxe que queremos dar, non? Unha chamada de atención á Xunta para que sente aos representantes políticos e ás representantes dos concellos en unha mesa que lles diga claramente de que se pode falar e que ali cada quen diga abertamente o que pensa, con sinceridade, e que están dispostos a dar, ao que están dispostos a renunciar e polo que están dispostos a comezar a traballar. Eso é o que pido. Entón, creo que é unha solicitude pois ben sinxela, sabendo cada un, evidentemente, a súa ideoloxía, eu eso non pido que renuncie ninguén a ela, desde logo, pero creo que hai cousas que van máis alá de todo iso. Creo que hai cousas nas que seguro que todos e todas estaríamos de acordo. Entón, eu fago unha chamada pois para esa convocatoria pública. Bueno, el tema del área es un debate complejo. Yo tampoco quiero extenderme mucho en mi intervención. Bueno, vamos a anunciar el sentido del voto. Vamos a abstenernos. Porque entendemos, hay puntos en esta moción en los que no estamos de acuerdo, pero entendemos, y un poco en coherencia, hay alguna cuestión que sí que podríamos pues un poco colaborar y estar de acuerdo, que es en el tema del transporte. Es verdad que, sobre todo hago una referencia, ya no está en política, es a Julio Sacristán, que es el alcalde de Culleredo, que siempre habló este tema de lo que era el consorcio de transporte metropolitano, ¿no? Yo creo que es un punto muy importante. Yo creo además que es fundamental, básico, lo más rápido, lo más efectivo y lo que más un poco puede, en ese sentido, que vea un efecto práctico los ciudadanos. Fijaros la situación demencial que se da, que ahora, con la reestructuración de líneas, muchos concellos han perdido las frecuencias. Y fijaros que todavía lo demencial y reconvelesco que hay, que nosotros como concello, que vamos a hacer un transporte público, pues tenemos también dificultades porque los recorridos o las carreteras pues no son del concello, no son de la Xunta, son de las concesionarias. Podemos encontrarnos en que la empresa no quiere hacer el servicio, pero tampoco va a dejar de hacer al concello el servicio. Entonces eso sí que requiere una profunda reflexión, y por eso nuestro sentido de voto de abstención para poder salir a esta moción. Y yo creo que la base de articular, llamemos o no llamemos área metropolitana, pero yo creo que es un punto que es común, que depende de todos, de la generosidad de todos, del esfuerzo de la Xunta, de la propia ciudad de A Coruña con su empresa de transportes y de los concellos, es el tema del transporte. Sobre el área metropolitana, pues nosotros, es verdad que
llevamos tiempo diciendo pues siempre lo mismo, dos cuestiones, ¿con quién y para qué? Ahora me alegro en ese sentido que también el Partido Socialista pues apoye la inclusión de la Aracha Carballo y la Y a Cerceda como eje industrial. No nos hicieron nunca caso en ninguna de las reuniones que asistimos, no le dan cabida a estos ayuntamientos para que participen. Esto es única y exclusivamente, vamos a decir así, tampoco para faltarle respeto a nadie, una ocurrencia que dijo el Concello de Coruña y el Consorcio de las Mariñas, sin haber un análisis profundo y reflexivo de lo que es el ámbito geográfico realmente que tendría que ser. Yo creo que esto es un error gravísimo de partida. Y luego la otra cuestión que siempre dijimos en el tema del área metropolitana es ¿para qué? Y yo comparto las palabras que dice Silvia, que aquí hay que haber generosidad. Igual que comparto esas palabras, quiero transmitir de aquí mi tristeza, y lo quiero decir públicamente porque nunca, nunca, nunca Coruña permitirá dar cabida en el sistema de abastecimiento de agua de Coruña a los concellos limítrofes. Nunca, nunca lo van a hacer. El agua nunca va a ser de todos los concellos, el agua va a ser única, exclusivamente gestionada por Emalsa y por Coruña. ¿Por qué? Porque son los suministradores en alta, son los que realmente se benefician de la venta de agua y donde los demás concellos no podemos participar en esos beneficios. Y eso es esa generosidad que pide Silvia, esa generosidad que yo creo que tendría que ser la base de la articulación y la construcción de un área metropolitana, nunca se va a dar. Y efectivamente hay que reconocer los errores de todos. Cuando estuvo el PSOE gobernando en Coruña, cuando estuvo el bipartito Bloque PSOE, cuando estuvo el PP gobernando en Coruña y ahora incluso con Mareas. Pero nunca, nunca van a ser generosos en esa postura. Y es teniendo una empresa pública como es la Dardebens, que demuestra que es una gestión participada en un porcentaje mayor de todos los ayuntamientos, que ahora es que otra manera de articular, de hacer territorio, de un poco de funcionar y de poner que se vean los beneficios palpables para todos los vecinos, es compartir el agua y el modelo de gestión del agua. Yo lo vuelvo a decir, nunca, nunca, nunca Coruña renunciará a la gestión del agua y nunca la hará compartida con los concellos del área. Después, temas, efectivamente, cuando nosotros hablábamos en las reuniones del área metropolitana, cuando decíamos para qué, efectivamente, las emergencias, fundamental. Las emergencias no dependen tanto de la Xunta de Galicia, dependen más un poco de un acuerdo de Coruña, que aquí hay que reconocer que sí que tienen disposición. En las emergencias sí que tienen disposición. La basura, yo creo que va a ser uno de los problemas en los próximos meses o años, contra la situación que tiene Nostián, con un modelo de gestión que, por un lado, está el consorcio con un modelo de gestión que creemos que no se va a adaptar a las directrices europeas, que se lo van a obligar a cambiar en los próximos años, y con una licitación a día de hoy que va a estar intentando poner en Coruña, que también va a ser distinta de lo que puede ser el consorcio y lo propio de lo que es el ayuntamiento de Arteixo. Yo creo que, y a veces criticamos la postura del Partido Socialista dentro de esa indefinición del área metropolitana, que si entraban, no entraban, incluso el propio Partido Socialista de la ciudad de La Coruña, que estaban ahí un poco reticentes, pero efectivamente yo apostaría por, en vez de hacer múltiples sesiones informativas, charlas informativas, múltiples expertos, de estar por ahí a diestro y siniestro disparando a todas las cosas del área metropolitana, centrarse principalmente en el tema del transporte. Eso es básico, eso es fundamental, eso nos afecta a todos los vecinos y yo en ese sentido lo vuelvo a decir. Por eso nuestro sentido de voto de abstención para que se pueda aprobar esta moción. Martín. Sí, iniciar agradecendo a abstención do Grupo Popular e, polo tanto, a posibilidade de que esta moción pois, se chegue a aprobar, e incluso indo un pouco máis alá, sin entrar en as responsabilidades que poden ter pois, os diferentes gobernos que as teñen na paralización, evidentemente os partidos nos que forman parte destes gobernos que evidentemente tuveron a súa responsabilidade, pero eu creo que non estamos no momento, créeme que creo que non estamos no momento de
dos reproches, nin de mirar para atrás, nin de responsabilizar. Eu creo que estamos no momento de crear, no momento de sumar, no momento de que hai unha nova xeración, empeza a haber novos gobernos dos diferentes colores políticas en toda a área. Eu creo que é o momento de intentar chegar a acordos para sumar. Si ben é certo que, como dice o alcalde, o tema da auga, de abastecemento, é un tema complicado. Eu non quero chamar de imposible, porque creo que imposible non hai nada. As cousas se soen conseguir pasito a pasito, se soe avanzar cara a consecución dun fin a base de pasos. Esos pasos a veces redundan en ir pouco a pouco estructurando esa posible ente supramunicipal que nos poda representar. Empezamos a quedar, se pudermos facer o consorcio de mobilidade, se poder ir falando de outras cuestións, e ao final, pouco a pouco, a propia política, a propia cidadanía te pode ir empuxando a tomar decisións que, aínda que sexan complicadas, como a xestión do abastecemento, pode ser que en algún momento chegara a haber algún goberno que a vira e que realmente a puxera en funcionamento. Eu me quedo máis ca posibilidade, coa necesidade de buscar puntos de unión, así o defendí dentro do meu partido. Estas cuestións nacen dese tipo de reunións para buscar cales son os temas comuns que nos poden facer redundar no beneficio daqueles que realmente representamos, que son os cidadáns, e, polo tanto, creo que a mobilidade é esencial. E decía que quería echar un punto máis alá, porque como non estamos atados a nada, eu incluso, se o Partido Popular vota a favor, para que teña evidentemente máis forza e máis tal, non me importa en absoluto prescindir dos puntos iniciais para que non se sinta incómodo o Grupo Popular nesta situación. Falar solo polo tema de Laracha, Carballo e Cerceda, que a nós, evidentemente, un tema de interés dos concellos industriais, poñer algo así como incluir nos traballos da posible creación dun ente supramunicipal aos concellos de Laracha, Carballo e Cerceda, e o último punto, a apoiar a proposta de crear o Consorcio Metropolitano. Se queredes deixalo neses puntos o Partido Popular vota a favor, nós non temos ningún tipo de problema en prescindir de outras cuestións que nós tamén creemos importantes, e os socialistas Arteixo apostamos pola creación do ente supramunicipal da área metropolitana, pero evidentemente en aras de dar pasos e de servir, como decía antes, de pegamento entre as diferentes sensibilidades comprensibles de outro punto de vista dos concellos, facer tamén deixar solo a moción neses dous puntos que anteriormente falaba. Nada máis. No, por un par de cuestións así máis alentadoras. Houve un tema, digo porque eu creo que todo, a veces as cousas desenquístanse, verdade, da maneira máis rápida posible. Non, eu lembro un conflito histórico que había entre o Concello de Narón e o Concello de Ferrol, que se solucionou co tema dos bombeiros, agora fai nada, non? É dicir, unha cousa, ademais, sin grandes polémicas ni nada, non levaban aí moitísimos anos tal. Hai un conflito similar tamén en Santiago, que tamén está en vías de resolución, porque aí polo medio xurdeu un tema laboral, de unha denuncia e tal, pero creo que tamén se está falando de tal. E eu creo que, competencia sí que hai, porque hai unha lei de emerxencias de Galicia, o que pasa que eu supoño que non se quere chegar a ese extremo para ver se somos capaces tamén de, artellalo de outra maneira máis beneficiosa para todo o mundo, non? Pero a respecto do tema da auga, eu tamén quero ser no sentido positivo, aínda que sei que é un tema complicado. Pero digo porque, ao final, o encoro de Cecebre é unha concesión administrativa da Xunta de Galicia. Se a Coruña vende auga, é porque ten auga para vender. Pero alguén lle prestou esa auga para vender. Entón, eu creo que é unha cuestión de falar. Eso pode levar máis tempo? Pode, pero tamén é unha cuestión de falalo e de que a propia xente, os propios veciños e as veciñas teñan esa información tamén, porque creo que na área metropolitana somos tantos como na Coruña, verdade? E podemos facer certa presión de tipo social para que eso, desde logo, sexa máis beneficioso para todos e todas, non? Entón eu, agradezo, en todo caso, que se
colla así polo aire o tema de sumemos todos e miremos, deixemos de lado que está mal e tal, e miremos se realmente hai cousas como a do transporte, efectivamente, que o outro día, unha última cousa, a propósito do tema do transporte, comentei a cuestión que acontecera en Sada xa fai uns anos, non? A propósito desta proposta que levamos aos fondos EDUSI, non? Sada quería poñer un transporte municipal, non? Unha rede de transporte municipal que no seu momento incluso compraran o microbús e estivera ali de feito e tal, e o problema que tiñan despois de telo falado con todas as parroquias, de ter feito a publicación dos horarios que había, de ter posto novas paradas e todo o tema, ao final non se puxera en marcha en aquel momento porque houbera unha denuncia dunha compañía que tiña concedido porque tiña que atravesar de unha vía municipal a outra, Ni siquiera circulaba prácticamente nada, era simplemente atravesar dunha vía municipal a outra. E deranlle a razón a compañía privada. Quero dicir, que chegamos a cousas tan absurdas, non? Como que non teñen liña, non teñen servizo, non cumplen o que marca o convenio, pero resulta que, claro, pero tamén hai que, entón, cando se firman os convenios coas empresas, hai que garantizar que hai formas de irlles a degüello a pelo cando non cumpren, Claro, nos convenios, cando se firman esos convenios, hai que poñer adendas e cuestións para poder garantizar unha administración pública que cando non cumpren o servicio para o que foi concedido, que se lles pode ou ben quitar ou ben multar, etc. Quero dicir, iso non se está facendo. E remato, sigue habendo problemas, agora que falamos do tema do transporte público, sigue habendo problemas coas novas liñas e cos novos horarios. E están deixando a xente na estación de autobuses, porque como en Meicende xa enchemos o bus, vayan ustedes en el que viene media hora despois que pasa por outro sitio nas Meicende. Quero dicir, o outro día quedou xente na estación de autobuses tirada, esperando media hora por outro servizo cando viña Baleiro, o bus, non? Entón, se hai tanta xente na ruta que vende Meicende, que pode ser, oiga, reforcen e poñan outro, porque iso tamén é beneficioso para a compañía a nivel económico, non? Digo eu. Efectivamente, es que la situación de la concesionaria actual de arriba, vamos a decirlo así, es que no te presta el servicio, pero entonces ahí sí que yo creo que el ayuntamiento tiene que, y ya ha presentado los escritos a la Xunta para solicitar la restitución de distintas líneas que a día de hoy afectan, pero bueno, la verdad es que es muy difícil dejar de... Por eso yo creo que sí que empezar a construir el área metropolitana a través del transporte es básico y fundamental. Yo creo que ahí sí que es un acierto por parte del partido, porque esto sí que es una cosa que nos une a todos, que nos afecta a todos y que necesitamos todos. Cuando nosotros, y aquí también lo decimos públicamente, nosotros no vamos a entrar nunca a un área metropolitana donde se plantee hacer, vamos a decir así, una nueva administración donde haya 51 concejales para debatir, hacer una diputación 2, no lo vamos a aceptar. Tienen que hacer otro modelo. Yo no sé exactamente cuál es el modelo de organización local que lo pueden hacer. Y efectivamente, como decía Silvia, el conflicto de Narón se solucionó con el tema de emergencias. Yo creo que habría concesiones por ambos lados, seguramente pues en Santiago, en otros sitios. Aquí no hay conflicto del agua. Aquí el agua del embalse de Cecebre es de Malsa, no es de los vecinos del área metropolitana. Es de Malsa. Y Malsa lo que hace es gestiona, sí, el agua dentro de lo que es el término municipal de Coruña y se dedica única y exclusivamente, y lo único que le importa es única y exclusivamente vender agua para los beneficios limítrofes. Y eso es lo que te digo, que nunca van a permitir la participación de los concellos del área dentro de esa estructura y para que el agua sea un poco, en este caso, por todos. Yo siento ser tan pesimista, pero es clarísimo y ha sido completamente, porque claro, Emalsa da muchísimos beneficios a costa de vender el agua a los ayuntamientos de al lado y bueno, pues parece que no hay intención de que esos beneficios se puedan repartir entre los concellos del agua y al final que lo lógico sería gestionar el agua de todos los concellos de una manera común, pero bueno, pues yo creo que eso va a ser una petición que cae en saco roto. Ante eso, y efectivamente, yo creo que donde se debe empezar a trabajar
es por el tema del transporte. Martín, ya hacemos un esfuerzo absteniéndonos y que salga aprobada, vale, no nos pidas más, no nos pidas más. Queremos eso, entendemos tu posición y vamos a proceder ahora. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? 8. ¿Abstenciones? Bien. Vale. Martín se marcha, ¿vale? Abandona. Dame el rojo. 12, 21. El punto número 13 es moción presentada polo Grupo Municipal PSOE en relación co Día da Visibilidade Lésbica. ¿Qué punto es? Fue dictaminada en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes acuerdos: garantir a seguridade das mulleres lesbianas e a inviolabilidade das súas liberdades a través dunha legislación que persiga de forma efectiva os delitos de odio e garanta a igualdade de trato entre toda a ciudadanía, que forma adecuadamente ao funcionariado, fundamentalmente nos ámbitos da xustiza e as forzas de seguridade, para sensibilizalo frente ás diferentes formas de discriminación que soportan as mulleres, con especial mención do caso das mulleres lesbianas, e que incida de forma específica e transversal no sistema educativo, para asegurar que a totalidade do alumnado, independentemente de ser educado en centros públicos, concertados ou privados, acceda a información veraz e contrastada sobre a realidade das mulleres lesbianas. Implementar diferentes sistemas de información e sensibilización sobre a realidade das mulleres lesbianas para o persoal sanitario, así como protocolos médicos claros que non presuman a heterosexualidade das pacientes, para garantir así a adecuada atención sanitaria de todas as mulleres. Do mesmo xeito, modificar a legislación sobre a reproducción asistida para que recoñeza a situación das mulleres solteiras e das mulleres emparelladas con outras mulleres e garantir o seu acceso ás técnicas de reproducción asistida en igualdade de condicións ao das parellas de diferente sexo. E, por último, asegurar o libre acceso ao noso territorio a todas as persoas solicitantes de asilo que argumenten ser perseguidas con motivo da súa orientación sexual e ou identidade de xénero. Sí, grazas. Imos ler a exposición de motivos e logo a dar un par de pinceladas máis. Dende que se conmemorase por vez primeira en España, fai agora 10 anos, o Día da Visibilidade Lésbica, que lembra cada 26 de abril a realidade en que viven as mulleres lesbianas no mundo, denuncia a discriminación a que aínda se ven sometidas e reivindica políticas públicas que garanten a erradicación da lesbofobia. Habemos de lembrar que as mulleres que desexen e aman a outras mulleres non só foron perseguidas, encarceradas, torturadas e asasinadas por este motivo ao longo da historia remota e recente do noso país, tanto de forma institucional como particular. A día de hoxe, a persecución institucional segue producíndose en moitas partes do planeta. En moitos estados, a práctica da homosexualidade segue sendo considerada delituosa e vulnéranse de forma sistemática os dereitos xerais das mulleres. Do mesmo xeito, mesmo naqueles países que, como o noso, foron pioneiros no recoñecemento de dereitos para as persoas LGTB, a través de iniciativas do Partido Socialista como a Lei 13/2005, que fixo posible o matrimonio entre persoas do mesmo sexo, ou a Lei 3/2007, que posibilitaba o cambio registral para as persoas trans e que será actualizada próximamente, mesmo nos países que avanzamos no recoñecemento dos dereitos humanos das persoas LGTB, seguimos observando intolerables casos de discriminación, tanto na esfera do institucional como a pé de rúa, onde é habitual que sigan producíndose agresións contra mulleres lesbianas, como desvelan os datos dos diferentes observatorios contra a LGTfobia, que empezan a denunciar esta situación. Polo antes exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo presenta ante o Pleno Municipal a seguinte moción e solicita a adopción dos seguintes acordos. Os acordos son os que acaba de ler a señora secretaria e non vou a repetilos. O que sí que vou a decir esas dúas pinceladas a maiores,
que no fondo estamos tratando dous temas básicos. Por un lado, a lesbofobia, e por outro lado, a negación da sexualidade femenina, a non ser que sea con carácter reproductivo. Neste caso, se as persoas homosexuais se teñen que enfrentar día a día a discriminación pola súa tendencia sexual, tendencia que non debería importarlle a ninguén, as mulleres lesbianas teñen que enfrentarse a unha doble discriminación. Por un lado, a súa propia homosexualidade, ter que explicar ou ter que esconder a súa homosexualidade, e por outro lado, o feito de ser mulleres. Xa non é só que haxa un concepto retrógrado en moitas persoas, sino que a propia administración nega o dereito á maternidade a aquelas mulleres que estén emparelladas con outra muller ou que sean solteiras. Dereito que non debería ser negado e non se lle nega cando é o resultado dunha parexa heterosexual. Aquí trátase simplemente de que neste país, por fin, todas as persoas, independientemente do seu cor, creencia religiosa, orientación sexual ou outro tipo de característica persoal ou social, por fin teñan todos o mesmo dereito. É importante, fundamental, que as novas xeracións e as xeracións xa presentes fagamos un esforzo entre todos por unha educación en convivencia, por unha educación no respeto hacia todas as persoas. E, ao fin e ao cabo, a quen lle importa a quen ame unha persona? A ninguén. Ben, nós, por suposto, que imos apoiar esta moción. Decir que en España e noutros países esta invisibilidade social do lesbianismo, como di a propia moción dos compañeros do Partido Socialista, e algúns outros temas como agresións e incluso acoso escolar por ter ou por termos, mellor dito, esa tendencia, pois teñen picos de aumento de forma preocupante, non? Incidir tamén no que di tamén a moción dos compañeros do PSOE, que os protocolos xinecolóxicos e as políticas de prevención de infeccións de transmisión sexual non contemplan as prácticas sexuais entre mulleres e o goberno estatal excluiu as lesbianas da reproducción asistida, non? Certamente a nosa sociedade nos presupón a todas as mulleres heterosexuais, o que, dende logo, é unha visión para nós totalmente anacrónica e chea de persuicios, non? E, polo tanto, pois hai unha maior, ou temos unha maior vulnerabilidade, porque, como decía Susana, pois negamos de alguna maneira a nosa existencia e ao final a nosa realidade e non optamos e non reclamamos os nosos dereitos, non? E xa para rematar, e agardo que non sone moi friki, recomendarlles a todos un vídeo que hai 15 días me pasaron no correo electrónico, que promoviu un medio de comunicación, creo que O País, xunto con dúas organizacións que traballan nestes campos, que son a organización It Gets Better e Less Working, que probablemente algunhas das que estamos neste salón de plenos coñezamos, para que entre todos poidamos entender moitas veces os problemas que nos afectan a este colectivo e propoñer solucións. É moi recomendable. E tamén reiterar aquí tamén o fío da intervención que remataba Susana, non? O que dixo neste vídeo unha famosa periodista, Paloma del Río, que di que ao final a vida ten moitos dramas como para que amar a persoa que ama sexa outro drama, non? Eso ao final podémolo aplicar pois o amor entre dúas persoas de diferente sexo, evidentemente, ou dúas persoas de diferente raza, entre pobres e ricos, non? Que deso tamén queda moito, non? Polo mundo, e incluso nas zonas máis rurais do noso país tamén non existe ese drama, non? Por non poder ou por non permitir a un pobre casarse con rico ou un rico casarse con pobre, non? E despois, pois, bueno, as diferencias de dúas persoas de diferente religión, non? Quedémonos con esa frase e reiterar, pois, como dixen ao principio, o noso voto a favor esta moción. Moitas gracias. Sí, unha cousa brevísima, porque creo que está perfectamente explicado tanto no texto da moción como no
no dito, non, polas compañeiras, non? A min sí que me gustaría aportar aquí un par de cuestións. Efectivamente, é terrible ter que loitar, non? Para que durante anos e anos que haxa unha loite constante, non? Polos dereitos civís das persoas, non? Sexa cal sexa, desde logo, o seu condicionante, e logo é terrible ter que loitar tamén para que se cumpra unha vez que se legisla a propia norma, non? Eso é algo que nos acontece habitualmente e que temos debatido aquí en moitísimas ocasións pois en diferentes mocións, non? Acaba de pasar o día efectivamente da visibilización lésbica, que foi agora no mes de abril. Polo tanto, é oportuna a presentación da moción porque vivimos nunha sociedade na que, desgraciadamente, e digo desgraciadamente porque o quero dicir, se necesitan os días para chamar a atención, para visibilizar, pero sobre todo para sensibilizar, non? Entón, eu creo que tamén como un exercicio de futuro para o propio Concello sería interesante, non? Que tamén fixera ou fora retomando ou fora programando algunha actividade vinculada a estas datas, porque eu creo que nunca está desde logo de máis, sempre poñemos o foco no aspecto máis educativo da cuestión, porque creemos que o ámbito educativo é importantísimo para facer unha sociedade máis xusta e máis igual, pero creo que nesa colaboración tamén podería entrar desde logo unha administración local pois programando algo puntual, quer dizer que moitas veces é simplemente simbólico, pero o simbólico sabemos que ten moito máis impacto e moita máis influencia do que pensamos en inicio, non? Polo tanto, nada, eses dous apuntes e decir que vamos, por suposto, votar a favor. Grazas. Procedemos a votar la moción. ¿Votos a favor de la moción? Unanimidad. Bueno, Xurxo va a volver. Sí. Entonces, 17. El punto número 14 es moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista relativa ao orzamento comprometido polo Goberno de España para o desenvolvemento das medidas contempladas no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Entra sus. Instar ao Goberno de España a que nos orzamentos xerais do Estado para as novas ou ampliadas competencias reservadas ás comunidades autónomas e aos concellos destínense vía transferencia un incremento anual de 20 millóns de euros aos concellos e 100 millóns de euros destinados ás comunidades autónomas. Tal como figura no acordo do pacto que di textualmente, os orzamentos xerais do Estado destinarán vía transferencia aos concellos un incremento anual de 20 millóns de euros para os próximos 5 exercicios. 2. Dar traslado deste acordo plenario ao Presidente do Goberno de España, Ministra de Sanidade, Servicios Sociales e Igualdade e ao conxunto dos grupos parlamentarios no Congreso dos Diputados. Hola. Sí. A loita contra a violencia que se exerce cara ás mulleres ha de ser unha prioridade para toda a sociedade e tamén unha obrigación que corresponde aos partidos políticos, en primeira instancia os gobernos e administracións no marco das súas correspondentes competencias. O Pacto de Estado en materia de violencia de xénero aprobado polo Congreso dos Deputados vincula directamente aos partidos políticos, poderes do Estado, administracións autonómicas e locais, no compromiso adoptado para contribuir á erradicación da violencia de xénero. O Pacto de Estado é un instrumento complementario da nosa actual legislación que establece os marcos de coordinación institucional precisos para o desenvolvemento das diferentes medidas acordadas.
Un total de 213 propostas de actuación que abordan o problema de maneira integral e que no seu conxunto melloran a situación das mulleres vítimas de violencia de xénero e das súas fillas e fillos. Pero non se poderá avanzar na erradicación da violencia machista e na atención específica ás mulleres se non se establecen estes mecanismos de coordinación necesarios entre as diferentes administracións e institucións con responsabilidade na materia. E tampouco se poderá seguir avanzando se non se adotan as distintas administracións, comunidades autónomas e concellos dos recursos económicos adecuados. Hai que resaltar con respecto ás atribucións e competencias das administracións autonómicas e o recolleito no pacto. O disposto no presente pacto deberá ser interpretado sen prexuicio do pleno exercicio polas comunidades autónomas das competencias que teñen atribuídas en virtude dos respectivos estatutos de autonomía, non podendo, en consecuencia, vincular as comunidades autónomas ou outras administracións públicas ás recomendacións contidas no presente informe, cando afecten aos seus respectivos ámbitos competenciais. Este aspecto é fundamental ao recoñecer o esforzo e o seu compromiso económico das administracións autonómicas e locais no marco das súas competencias específicas, dedicado á loita contra a violencia de xénero. Por iso, en función das medidas establecidas no pacto, deberase dotar as devanditas administracións das partidas económicas específicas correspondentes fixadas no pacto e comprometidas polo propio Goberno. En base a estes acordos, hai que lembrar tamén que todos os grupos parlamentarios apoiaron e votaron a proposición non de lei presentada polo Grupo Socialista en outubro de 2017, relativa á solicitude ao Goberno de España e a aprobación por decreto lei, en caso de prórroga orzamentaria, o incremento de polo menos 200 millóns para dar cumprimento nos acordos orzamentarios do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Acordo que o Goberno de España incumpriu, a pesar de ser votado a favor polo Partido Popular. A súa vez, hai que destacar e denunciar que na súa proposta de orzamentos xerais do Estado para 2018 incúmprese de novo o compromiso orzamentario comprometido no pacto. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo solicitamos aos demais grupos municipais o apoio aos seguintes acordos. Instar ao Goberno de España a que nos orzamentos xerais do Estado para as novas ou ampliadas competencias reservadas ás comunidades autónomas e aos concellos destínense vías transferencias un incremento anual de 20 millóns de euros aos concellos e 100 millóns de euros destinados ás comunidades autónomas, tal como figura no acordo do pacto que di textualmente: os orzamentos xerais do Estado destinarán vía transferencia aos concellos un incremento anual de 20 millóns de euros durante os próximos 5 exercicios. E dar traslado deste acordo plenario o presidente do Goberno de España, a ministra de Sanidade, de Servicios Sociales e Igualdade e ao conxunto dos grupos parlamentarios no Congreso dos Diputados. Si me permitides, eu quería ler algo que non é expresamente esta moción, que dice o seguinte: sin los 200 millones de euros anuales prometidos, el 0,04 del presupuesto del Estado, por la ministra de Igualdad, Dolores Montserrat, no se puede cumplir el Pacto de Estado contra la violencia de género. Esos 200 millones, que aún siendo insuficientes, servirían para responder a parte de las 213 medidas del pacto. Tras una movilización feminista histórica este 8 de marzo, el Gobierno se puso el lazo morado para terminar finalmente anunciando una reducción brutal de 120 millones, por lo que en el mejor de los casos alcanzaríamos 80 para todo el territorio. Los asesinatos de más de 900 mujeres en los últimos 15 años no generan la alarma social suficiente para que el PP cumpla su promesa de mínimos y deje a las comunidades autónomas sin los 100 millones prometidos para prevención educativa y sanitaria y a los 8.000 ayuntamientos sin los 20 millones acordados para mejorar la atención jurídica, psicológica y social de proximidad. No es que no haya dinero, es que sus prioridades son otras. El aumento del presupuesto de defensa en 819 millones, el 10,7 respecto al año pasado, o seguir financiando rescates a bancos y autopistas. Es decir, la dignidad de las vidas del 51% de la población no es una prioridad para ellos. Pero nosotras no vamos a permitir que nuestros derechos queden en papel mojado. Compañeras,
Debemos contestar a este gobierno machista, indolente y que nos engaña. Sin el dinero prometido no se podrá hacer política feminista. ¿Para qué? Para educar en igualdad, para prevenir violencias machistas desde la infancia, para proteger y atender a las víctimas de violencia, para tener unos medios de comunicación que nos respeten, para formar y sensibilizar a la judicatura, personal sanitario, docente y a las fuerzas de seguridad del Estado. En definitiva, para construir una sociedad justa y libre, donde vivamos vidas dignas de ser vividas. Señores y señoras del Gobierno, señor Rajoy, señora Montserrat, ¿cuánto valen las vidas de las mujeres? Es el manifiesto que se leerá el 16 de mayo, el próximo miércoles, pasado mañana, en todas las manifestaciones a las cuales les invito, a las 8 de la tarde en el Obelisco, en A Coruña y en todo el país, en todos los lugares de este país, habrá manifestaciones de mujeres y hombres que quieran acompañarlas para seguir luchando y poner fin de una vez a la violencia, al asesinato de las mujeres. Una lucha por la igualdad, por el respeto, por la dignidad, por vivir libres, sin miedo. Les invito a todos a que nos acompañen. Sí, a min gustaríame apuntar un par de cuestións. Bueno, non é un tema novo, desgraciadamente, que se acorden cousas donde van dotadas orzamentariamente que logo nunca aparecen os cartos ou nunca se poñen os medios. Eu creo que hai unha cuestión esencial en todas estas negociacións para diferentes pactos, pero neste eu creo que é moito máis importante, se me permitides, que é que quen vai ali, pois seguramente unha parte, a que logo ten que dotar eso orzamentariamente, enténdaseme ben o que quero decir, non vai conscientemente nin ten a vontade de querer facelo. E iso é un problema. Vai porque no momento sinte que hai un sector moi importante da poboación que sai á rúa, que está reivindicando que pasou algo e que se ten que apuntar por unha cuestión meramente electoralista. E é terrible, porque ao final todo isto que require de un esforzo brutal por parte tanto de partidos políticos como da sociedade organizada en entidades ou individualmente, nunca acaba en bon término por iso. Porque non hai esa sensibilidade, nin se vai coa predisposición de cumprir o que se acorda. E é terrorífico, terrorífico. Mais alá de todas as eivas que poida ter efectivamente este pacto de Estado ou como se tramitou. Xa non vou entrar niso, pero acordouse algo. Acordouse algo e está se incumprindo. Pero xa non é só que se incumpra o pacto, é que cando saen de ali, días despois teñen actitudes e declaracións nos medios de comunicación terriblemente reprobáveis. Entón, eu o que pido é que se fan as cousas se fagan conscientemente porque se queren facer. E a partir de aí, cando se asina algo, é obrigatorio cumprilo. Non vale agora que digan que non hai cartos, porque fai 3 meses firmaron que os había, non? E que se podían poñer. Por lo tanto, eses recursos económicos teñen que chegar. Teñen que chegar aos concellos e ás comunidades autónomas. Teñen que ir nos orzamentos do Estado. Porque é unha cuestión prioritaria de loitar contra a violencia de xénero e contra as desigualdades, non? E teñen que chegar aos centros educativos e teñen que servir para formar a xente. Estamos vendo as graves eivas de formación que ten o persoal que ten que tomar unha decisión tan importante nun xulgado para escándalo de todo o mundo, verdade? Pois hai que formar a esa xente. E hai que formar aos pequenos, e hai que formar ao profesorado, e hai que formar a sociedade en xeral. Quero dicir, e desde logo, traballar para que efectivamente haxa os recursos suficientes persoais e económicos para erradicar esta lacra da sociedade. E desde logo vixiala a fondo, facerlle un seguimento e tratar de reparar todas as pequenas cousas que se dan día a día
ao longo das horas, non? Polo tanto, mentras non se faga dese xeito, conscientes de que levamos a preparación suficiente, de que o que queremos facer é claro, contundente, e que no momento en que se asine isto o que se vai facer, pois non vamos conseguir prácticamente nada ou moi pouco, non? Grazas. Procedemos tamén á votación da moción. Votos a favor. El punto número 15 del orden del día es moción do BNG para o condicionamiento de parque en Santalla. ¿Se ratifica la inclusión en el orden del día? La urgencia, dices. La inclusión. Inclusión, distinto. Sí. Sí. Mirad. Sí. Vale, vale. ¿Vale, Esther? Silvia, no hay dictado. Porque iba a ir para o pleno ordinario, pero que... Ben, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, pedir disculpas porque, bueno, iba a ir para o pleno de abril e entrou un pouco así a remolque. De feito, tivemos que ratificar ahora a inclusión, non? Ben, esta moción, bueno, paso a reseñar a nosa exposición e despois os puntos que solicitamos. Desde hai varios anos, as veciñas e veciños de Santalla veñen reclamando obras para a mellora do seu núcleo de poboación. E unha das solicitudes que facían era dun parque infantil por mor do importante número de menores que hai. Até o día de hoxe, pouco se fixo máis aló de alugar unha parcela para aparcamento. Hai uns meses, un grupo de nais e pais, acompañadas das súas fillas e fillos, convidaron a un dos concelleiros de goberno a que se pasase pola parcela para explicarlle cal era a súa idea. Nesa visita tamén estivo un concelleiro deste grupo municipal. Varios días despois, esa veciñanza de Santalla fixo chegar ao Concello varias propostas con ideas para o acondicionamento dese espazo alugado polo Concello. Uns días despois, trasladóusenos por parte do concelleiro encargado de elaborar presupostos que no orzamento para o 2018 ia incorporarse unha partida no anexo de investimentos dotada con 21.000 euros, algo que nos parecía insuficiente tendo en conta os orzamentos que se están destinando a infraestructuras deste tipo. Nestes días, xa nestas últimas semanas, unha técnica visitou de novo o lugar acompañada deste grupo de veciñas e veciños, mais o que lles dixo foi que pouco se podía facer con eses cartos. En concreto, faloulles dun pequeno acondicionamento con 2 ou 3 xogos e, en todo caso, que podían por mobiliario nunha parte e completar o outro que xa tivese o Concello almacenando e retirado de outros espazos. É evidente que non é iso o que se falou e se concretou con estas nais e pais. Non é para nada o prometido diante das nenas e nenos. Por este motivo pensamos que se debería incrementar a partida destinada para estas instalacións infantís do Aparcadoiro de Santalla. Hai un número moi importante de veciñas e veciños que farían uso dunhas instalacións con xogos e mobiliario de calidade e por iso queremos que se faga un proxecto axeitado e en que todos e todas teñan participación. E por todo isto solicitamos que se encargue un proxecto cunha valoración dunha urbanización e unha zona de xogos axeitada e adaptada en que se teña en conta a opinión da veciñanza. Que se incremente a partida orzamentaria para dotar o núcleo dunhas boas instalacións con servizos de calidade. Esta é a moción que levamos. Incluso poderíamos comentar que non só a partida que vai no orzamento é raquítica e mínima, senón que nos modificados vemos unha chea de partidas tamén que prácticamente e non se inclúe para nada tampouco un suplemento dese crédito que vai no orzamento. Por outro lado, é unha das nosas propostas que tamén, por decirlo así, non se ningunea e non vale para nada que nos metamos partidas e fagamos, digamos, o noso traballo porque o goberno, aínda que non o pide, pois non o leva a cabo. Nada máis.
Nos imos votar a favor desta moción. Nos parece de xusticia que Santalla pois teña as mesmas posibilidades que teñen outros lugares do noso concello. E falando de parques e aproveitando, por si se me vai despois a pinza, non? Como se soe decir, deixar aquí constancia tamén, máis que nada porque seguro que non me vou a lembrar de decir ao concelleiro de obras, que se dean unha voltiña polo acceso do parque de Vilarrodís e comproben como está unha das fincas que está ali xusto no acceso. E outro día había ratas o xoves pasado e múltiple bichería, entonces sería bo que lle deran o toque ao propietario, porque está realmente que dá noxo. Onte pola tarde aquelo era irrespirable, ademais o mal olor que hai ali, non? E, bueno, aproveito nesta moción que ten que ver algo tamén con parques, que está moi ben facelos novos, pero tamén manter de alguna maneira os que xa están, ou polo menos poñer en liña aos propietarios que teñen as silvas e a monte as súas propiedades. Moitas grazas. Sí. Grazas. Ante todo, decir que imos apoiar esta moción dos compañeros do BNG. O que se promete hai que cumplilo e cumplilo de boas maneiras. Quero aproveitar tamén, non ten nada que ver con parques, sinto moito, pero como non houve segunda volta, quedounos un tema, unha cousiña por decir no punto anterior, na nosa moción. Entón, vou aproveitar agora, meto así un poquinho de estranges. Simplemente le trouxemos dúas mocións relacionadas con muller e relacionadas con violencia, unha lesbofobia e outra violencia de xénero. Queríamos aproveitar estas dúas mocións para falar tamén de outro tipo de violencia, que é a violencia económica, e apoiar públicamente a esas traballadoras dun taller textil, que sabemos que non é o único que ten problemas, pero é o que se atreviu a denunciar públicamente, directo ou indirectamente, a súa situación. Entón, queríamos mandar un apoio, ainda que sabemos que xa unha parte a cobraron, pero un apoio a estas mulleres traballadoras deste taller e a todas as mulleres traballadoras dos talleres de Arteixo, que sabemos que están en situacións un pouco precarias. Quería aproveitar eso, que como non houve segunda volta, pois non puiden facelo antes. Gracias. Sí, bueno, vamos a decir que vamos a absternos, no sentido do voto, para que siga adiante, e vamos a absternos por unha razón clara, porque o noso compromiso é facer ese parque. E vamos facer un parque. Non temos ningún problema en acoller as proposicións que nos diga a oposición e, se teñen viabilidade, facelas. E vamos a intentar dialogar ca veciñanza. Por eso se manda unha arquitecta que ten o encargo de redactar para que colla as impresións. Porque, home, dese dibuixo que fixeron os nenos que se pode enseñar, a realidade terá que modificarse. Non que se teña que modificar. Terá que ter un tema técnico. Porque o mellor é que ocupamos a parcela completa co parque que fixeron os nenos. E que o mellor fago en Santalla un parque de non me chega a medio millón de euros, Fortos a facer ese tema. Segundo, é posible técnicamente, vialmente, económicamente facer ese parque aí neste momento, aumentando a partida presupuestaria. Recordemos que está nun terreno de aluguer, donde as inversións teñen que ser financieramente sostibles, porque nós, se mañán acabo o aluguer, temos que poder retirar eso e ten que pasar os filtros económicos. Entón, o compromiso, que non lle quede ninguna dúda, Xurxo, que non vos quede ninguna dúda, o compromiso que se vai facer o parque, que vai a ser financieramente sostible, porque o terreno é de aluguer, non é un terreno en propiedade, e hai unhas limitacións de cara a invertir investimentos nos terrenos que non son propiedade. E o contrato de aluguer creo que é por 5 anos prorrogable. Entón, temos que mirar eso, temos que aproveitar os materiales que temos. E antes de facer o proxecto, que non vos quede ninguna dúda de que se enseñará a veciñanza. Eso por un lado. Por outro lado, o noso compromiso ca parroquia de Chamín, porque hai que recordar que este terreno está en Monteagudo, no límite, pero está en Monteagudo, curiosamente, pero o noso compromiso ca parroquia de Chamín nos últimos anos estuvo máis claro, e co núcleo de Santalla tamén. Por exemplo, unha das cousas que se vai facer agora tamén últimamente é asfaltar a través dos fondos da Consellería de Agricultura o camiño que vai dende a Lagoa a Santalla, por atrás, que é unha vía moi utilizada polos veciños. E iso
Non se fai. Por que se fai? Porque se fala con todos os veciños, porque se atende ás demandas de todo o mundo. En Chamín fixose unha pista multideporte. En Chamín comprouse ahora para o famoso campo da festa que levaban anos e anos sin facerse. E todo forma parte da parroquia. Entón, nós agradecemos todas as aportacións que nos poden facer todos os grupos políticos, sentímonos orgullosos de poder acollelas e darlle viabilidade. O que sí vos pedimos é a paciencia para dar desenrolado os proxectos pouco a pouco e que vexades que a vosa demanda non quede en saco roto, porque prova delo é que xa foi un arquitecto e redactor do proxecto para darlle continuidade ao vosso proxecto. E poderemos presentalo sin falta antes de que remate o ano, ou intentar, ao menos, que empecen as obras antes de que remate o ano. Moitas gracias. Moi ben. Quero aquí un compromiso real, non o típico de sempre, ou como pasou coa moción das caravanas. Quero un compromiso real de que ese parque, porque ti falasme de obras en Santalla, en Chamén, Monteagudo. A moción é acondicionamento de parque de Santalla. E vos veredes se nese lugar se pode facer ou non. Vos saberédelo, porque sodes os que gobernades. Pero para iso, se non se pode facer, non digades que se vai facer. Entón, o que eu quero aquí é un compromiso real de que se vai facer a maior brevidade posible. O que pasa é que, e tamén por outro lado, se mandades unha técnica a mirar ali e a técnica lle costan 21.000 euros e ela di, que imos facer con isto? Evidentemente, haberá que poñer en riba da mesa máis cartos. E eu quero ese compromiso agora e aquí. Nada máis. Hai algo oposición? Non. Queres falar vos algo? O compromiso está. E telo claro. O que che digo é, o que presentastes é inexecutable. E sodes conscientes. Salían nas fotos, Xurxo, salían nas fotos. Eu non. Sí que estaban nas fotos. Eu non estaba. Segundo, o compromiso é executable. E que se poñerán os cartos que se poden poñer. Ora, o que digo é que o proxecto que presentaron e que tuveron moi ben a ilusión de facelo é inexecutable. Teremos que dar formas, A ver, por eso che estou dicindo, pois eso é inexecutable. A ver, é que estamos intentando liar o que non hai que liar. Estou che dicindo, hai unha limitación presupuestaria nesa parcela nada máis por ser un terreno de aluguer de cara ás inversións. Temos que acompañar a inversión nos prazos de aluguer cas prórrogas sucesivas para que nos dé un límite de gasto máximo. Pódense facer un parque infantil que cumpla as expectativas? Perfectamente, creemos que se pode facer. Que será todo como queiran eles. Antes de facer o parque, daremoslle a enseñar a veciñanza de tal, porque máis foi compromiso de Baldomero cando estuvo ali nesa presentación. E eu non lle vou faltar a palabra a un compañeiro que se comprometeu públicamente. Pois non fai falta a miña palabra, porque a palabra de Baldomero na ali vale igual o mismo que a miña ou máis. Moitas gracias. Bueno, aquí tienes que permitirme unas pequeñas palabras, Xurxo, porque sí, nunca, es que aquí lo que me preocupa es que el Bloque Nacionalista Galega nunca habló del Parque de Santalla. Nunca. Es que vamos a decir, esta parcela se alquiló, no, básicamente para la posibilidad de aparcamiento y construcción de campo de fútbol para Chamín. Entonces, y yo creo que tenéis más... Entiendo que es más razonable hacer un parque infantil, una cosa así, que construir un campo de fútbol. Pero claro, también hay que preguntarles a la gente vamos a decir así, del club de Chamín, qué piensa si en vez de hacer el campo de fútbol se va a poner todo para parque infantil. Además, fue alquilada con ese objetivo y a petición de lo que es la Peña de Fútbol Chamín, Una parte se destinaba a aparcamiento y otra parte, además, se le daba la posibilidad de que fueran ellos un poco quien acondicionaran un poco esa actuación. Sí, hombre, sí. Aunque ya quieren que acabemos, sí. Pues yo creo que un poco el sentido común de también los propios...
de la mayor parte de los propietarios de la peña o de los compañeros de la peña. Sí, porque no podían acometer... A lo mejor... Compromiso, o único que quería decir que me olvidei antes e pido perdón porque isto xa parece. Eu estou a favor de facer o parque, vaise facer o parque na medida do posible. E iso xa quedou claro. Segundo, o que si vos faría unha reflexión a vos, creo que para todos, porque as cousas van e veñen e cando xa levas a mellor 7 anos, pois coitas cousas. Eu trouxen aquí nun modificado de crédito dun parque que se fixo no lugar de Freón, donde se me preguntou na comisión, e así figuran nas actas, que cantos nenos había e cantos nenos iban a utilizar ese parque. Recordo perfectamente, porque se me pediu o censo de nenos. E nós dixemos, pois, os nenos que foran 4, 20 ou 25, os que foran, ou 50, tiñan dereito por estar nun lugar. E neste caso, exactamente igual, os nenos teñen dereito. E é a nosa obriga atender esas demandas, e vámoslo facer así. Pero eso habrá que facelo, se me permitides a expresión, con cabeciña. Habrá que facer unha cousa que se lle presente a eles. Habrá que aproveitar os recursos que temos no Concello e intentar que o custe, que o pagamos entre todos, dentro dese acordo, sea o menor posible. Cando teñamos eso, estaremos encantados de poder presentalo. Pois ao longo deste ano. Estamos trabajando en ello, que diría Aznar. Venga, procedemos. No, Surso, nosotros al abstenernos la moción sale adelante, Al abstenernos la moción sale adelante, con lo cual hay que ejecutarlo, ¿vale? Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? 8. ¿Abstenciones? 11. Bien. 7, 7 a favor, que Martín... Bueno, ahora vamos, el punto número 16, asuntos de urgencia. ¿Hay alguno? Yo no tengo. No hay urgencia. Y ahora vamos por la parte B del pleno, ya casi acabando, que es la parte de control. Primero, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía Presidencia de Asuntos de Goberno Local. Los decretos de la Alcaldía Presidencia son de la 761-2018 a 1270. Las juntas de gobierno y los plenos hay un poco de retraso, entonces se les da cuenta de las del 9, del 14, 21 de marzo. Bien. E el punto número 2 es toma de coñecemento do escrito presentado polo Grupo Municipal do Partido Popular relativo á corrección do erro detectado no escrito de constitución do grupo político. Cuando se preparó la documentación para lo de el año, para lo de las asignaciones, todas esas cosas, el alcalde, como no va de portavoz, pues se excluyó. Entonces, bueno, hay que modificarlo para incluirlo dentro del grupo político. Perdón, E el punto número 3 es dación de conta do informe de tesorería municipal do primeiro trimestre de 2018, cumprimentos de plazo de morosidade, Lei 15/2010. Es como siempre el informe de tesorería para que dar cuenta al pleno y le corresponde quedar enterado. E rogos e preguntas. Hai unha. Sí, hai unha pregunta. Pregunto, entonces. Bueno, esta é unha pregunta que registramos o día 7 de maio en relación a Monticaño e os roubos. O venres 4 de maio, os traballadores e traballadoras encargados de mantenimento e repoboación do Parque Forestal de Monticaño atoparon que persoas descoñecidas roubaran o sistema de rego por aspersión, o programador do mesmo,
plantas e realizaran diversos destrozos dentro da instalación e dos semilleiros e plantas que ali tiñan. Estes feitos non son puntuais, xa que, segundo lle dixeron a este grupo municipal, veñen ocorrendo regularmente dende que non hai ningún tipo de vixiancia no devandito parque. En canto detectaron a situación, o encargado comunicoulle á empresa que a súa vez trasladoulle ao Concello. Sobre as 10 horas, este grupo municipal trasladouse a ver in situ e falar cos traballadores sobre o acontecido, permanecendo na Monticaño algo máis dunha hora, tempo durante o cal non vimos a ningún responsable municipal nin a policía local facéndose cargo da situación. Ante esta situación, que se repite no tempo, o Grupo Municipal Socialista realiza as seguintes preguntas. Estas se denuncian ante as autoridades pertinentes aos roubos e destrozos nas instalacións do Parque Forestal de Monticaño? Que medidas de seguridade van adoptarse para evitar estes roubos e destrozos que se están a levar a cabo de forma habitual? E, bueno, temos aquí unha serie de fotografías sobre os destrozos que se encontraron. Bueno, xa estaban aquí un pouco limpios porque foron moi rápidos en os traballadores encargados de ali facelo, pero a verdade, sobre todo, era o sentimento de sinrazón e o sentimento de impotencia dos propios traballadores que, según nos decía o encargado, el mismo, cando vai de viaxe a calquera lado, pois preocúpase en traer semillas para poder plantar ali. Os propios traballadores estaban moi afectados no sentido de que, bueno, é un traballo que realizan con todo o corazón e con toda a profesionalidade, que están vendo como un traballo que vai a redundar en beneficio de todos, como é repoboar con plantas autóctonas e árboles autóctonos os nosos montes, se está vendo tirado así como así, bueno, por levar uns aspersores e tal. De feito, nos comentaban que estaban rapidamente quitando todo aquelo, as plantas que xa tiñan medradas no semilleiro, posto que non ter un sistema de aspersión, se previsiblemente o fin de semana facía sol, as plantas íbamos recocidas por falta de agua e demais. Sobre todo, foi verlle esa cara de impotencia que tiñan. Gracias. Sí, simplemente decir que eu non chamaría roubo, se me permite a expresión, eu creo que o que máis ben é vandalismo e descerebramento, porque realmente o que roubaron neste caso é ridículo tanto o nivel de costes como o nivel de tal. Foi máis o dano e a imaxen ao propio parque que sí, pero tamén está sendo o destrozo constante dos cuartos de baño. Sabemos que determinada xente vai ali, colle os papeles, mete-os dentro dos váteres, atasca todo, reventan os surtidores de papel, chegan as familias. Hai un problema de conciencia social en determinados ámbitos que van ali, que é moi difícil de erradicar, sinceramente. Nós o que estamos intentando é repoñer constantemente servicios para que demais da xente non se vexa prexudicada. E cando vemos algún destrozo xa de cuantía máis importante, si pasamos a prestar propia denuncia diante da Guardia Civil e fan os servicios municipais, ben no caso de servicios sociais, ou ben eu incluso teño presentado algunha por eso, incluso cando estaba os obradoiros de emprego e tamén que nos pasou. Realmente é un problema de conciencia, pásanos igual na área recreativa dos barreiros, pásanos igual na área recreativa a veces do Seixedo, cando a xente, por vandalismo, por mellor o que sei, efecto botellón, ou non sei como denominar, pois empeza a facer gamberradas que non son máis que de cerebramento propio de facer mal por facer mal. En todo caso, tomaremos medidas e intentaremos adoptar algunhas medidas de seguridade de cara a este parque, xa mediante a instalación de cámaras ou mediante a disposición de algún equipo de control. Non obstante, probablemente lles dé igual, porque a extensión do parque é bastante grande, probablemente controlarlo todo é moi difícil, teremos que aguantar estes energúmenos, se me permite a expresión, que de vez en cando fagan o que non deben e que nos perjudican a todos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias a todos. Levantamos a sesión.